Sí. Estamos todos. Ben, pois moi boa tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión do pleno correspondente ao martes 28 de abril de 2026. Señor secretario, ten a palabra. Boa noite a todos e a todas. O primeiro punto de orde do día é a aprobación se procede dos borradores das actas de sesións anteriores. Punto seguinte. Dar cotas de decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. Proposta de apoio a Palestina. Ben, neste punto acordouse na Comisión de Programación que esta proposta presentada pola plataforma pro-Palestina das Mariñas é unha declaración institucional, por tanto, na que todos os membros da corporación estamos de acordo, e acordouse que non ia haber debate, pediu intervir a plataforma, e como recollo o regulamento municipal, por suposto, van ter a palabra, doulle a palabra ao representante da plataforma. Boa tarde. Señora alcaldesa, señores concelleiros, vou proceder á defensa logo da moción presentada pola plataforma Comarca de Betanzos con Palestina. E vou ler o titular dunha noticia. Líbano. Las víctimas de los bombardeos siguen bajo los escombros mientras Israel amenaza con atacar ambulancias e hospitales. E vou falar do emisor da noticia e máis do contido da noticia. En cuanto ao emisor da noticia, non se trata dunha páxina de bulos, nin unha páxina de radicais ou supostos terroristas, como considera, por exemplo, o goberno inglés os compañeros de Palestina Action. Non, é a páxina de noticias da ONU en español do día 10 de abril, un día calquera. Un día calquera porque tampouco non é un feito illado na actuación da ONU en relación aos múltiples conflitos provocados polo goberno de Israel. A comunidade internacional que a ONU representa ten denunciado claramente en múltiples ocasións a limpieza étnica que está a efectuar o Estado sionista. Lembremos os informes que debemos cualificar de heroicos da relatora especial Francesca Albanese, a actuación do Tribunal Penal Internacional que segue adiante na denuncia iniciada polo Estado de Sudáfrica malia os ataques de todo tipo dos Estados Unidos, ou a UNRWA, que sigue a traballar sobre o terreo malia a persecución do goberno de Israel, incluído, como sabemos, o asesinato de moitos dos seus membros. Todas elas son institucións internacionais encadradas nas Nacións Unidas. Lembremos tamén os múltiples resolucións adoptadas pola Asamblea Xeral. E lembremos, pola contra, a inoperancia do Consello de Seguridade. E lembremos o veto determinante que ten neste órgano o gran aliado de Israel, os Estados Unidos. En canto ao contido en sí da noticia con que comenzaba, tampouco nos debe de extrañar. Israel está a aproveitar que os focos se apagaron convenientemente coa falsa tregua de paz en Gaza para intensificar ainda máis a súa política de xenocidio e limpieza étnica, tanto en Gaza como no resto de Palestina, e cunha brutalidade sin precedentes en Cisjordania. E considerando que o seu ataque conxunto cos Estados Unidos contra Irán desviaban a atención, invadiu o sur do Líbano, teimando en que por moitas variedades que faga, a comunidade internacional tampouco vai reaccionar coa contundencia necesaria. E actúa en Cisjordania, Xerusalén Este ou Líbano, seguindo o patrón de Gaza. Porque Gaza foi e siga a ser o seu gran laboratorio. Israel sabe que pode aplicar con total impunidade o alí ensaiado, atacar poboación civil, asasinar selectivamente a prensa ou avisar de que vai atacar ambulancias e hospitais, e facelo avanzando cara ao seu objetivo declarado cada vez con máis claridade. Porque xa non nos podemos enganar. Estas agresións, a limpieza étnica dos territorios palestinos e do sur do Líbano e o ataque de Israel e os Estados Unidos a Irán forman parte da mesma política de conformación do chamado Gran Israel, que o deixaría como a única superpotencia na zona mediante a destrucción de calquera que non acepta a súa supremacía. Xa falan de que despois do Líbano e Irán van a invadir Siria, e despois o que se tercie. Algúns ministros de Israel falan de Turquía. Unha destrucción de territorios e construción dun Estado supremacista que intenta justificar cunha irracional e perigosa lectura fundamentalista, e quero remarcar o de fundamentalista, dos textos bíblicos. Porque nesta criminal e terrorista política o xenocidio e a limpieza étnica en Gaza é o verdadeiro cerne, o gran e por agora exitoso ensaio xeral do seu programa colonialista. Por iso é urxente actuar en Gaza. En Comarca de Betanzos con Palestina consideramos que xa non é momento de declaracións por moi certeiras e contundentes que sexan, que a paz se conseguirá únicamente cando a comunidade internacional sexa quen de actuar decididamente para deter a limpieza étnica nos territorios palestinos. En definitiva, somos conscientes de que é unha misión da comunidade internacional e, por tanto, da ONU. E somos conscientes tamén de que a ONU está lastrada polo seu Consello de Seguridade e polo dereito de veto dos Estados Unidos.
Diante desta inacción, débense buscar vías que permitan superar ese veto. Somos conscientes de que a responsabilidade de acción recae esencialmente sobre a comunidade internacional e sobre o Estado español, mas consideramos que desde o ámbito municipal tamén procede a dotar declaracións e peticións razoadas que expresen a vontade dos veciños, sobre todo neste caso, pois a paz, a seguridade e o respecto dos dereitos humanos son tamén valores municipais de proximidade e de convivencia e non só cuestións de macropolítica. Por iso instamos os concellos da nosa comarca e o de Betanzos en particular a que propoñan ao Goberno do Estado para que promova como vía que permita manifestarse a comunidade internacional a establecida na resolución 377.5, coñecida como Unión Pro Paz, que consiste nun mecanismo de votación da Asamblea Xeral cando o Consello de Seguridade, como é este caso, se atopa paralizado. Unha resolución que xa foi invocada ata en 11 ocasións anteriores, por citar 1956 o Canal de Suez, 1980 cando a crise de Afganistán ou en 2022 cando a invasión de Ucrania. Na moción tamén saudamos e solidarizámonos coa iniciativa Global Sumum Flotilla que acaba de partir o 15 de abril desde Barcelona e outros puntos para poñer focos e romper o inaceptable bloqueo israelí a Gaza. Sempre se nos pide a cidadanía que nos movamos en defensa da paz. Hoxe pedímosvos que, como cidadáns e, sobre todo, como nosos representantes, non nos falledes e aprovedes esta moción por unanimidade. Gracias pola vosa atención. Moitas gracias. Pois, efectivamente, esta moción, tal e como se acordou na Comisión de Programación, acórdase por unanimidade. Que conste en acta, señor secretario. Pois moitas gracias. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto cuarto, é a moción do PP para instar o Concello a informar sobre o estado de tramitación do Plan Xeral de Ordenación Municipal. Voceiro popular ten a palabra. Ben, boas tardes a todos. O Plan Xeral de Ordenación Municipal, PXOM, constitúe a ferramenta máis importante de planificación urbanística do Concello, xa que define non só a súa expresión, a súa expansión e o seu modelo de crecemento, senón tamén o seu desenvolvemento socioeconómico e territorial para as seguintes décadas. O Concello de Betanzos leva alrededor de 30 anos agardando por un PXOM actualizado que sustitúa as normas subsidiarias vixentes, claramente desfasadas e alonxadas das necesidades actuais do municipio. Esta situación, ademais de representar un impedimento para o crecemento e a mellora da calidade de vida no noso Concello, está a provocar situacións de inseguridade xurídica, dificultades para o desenvolvemento de iniciativas empresariais e limitacións evidentes para favorecer o acceso a unha vivenda. Segundo as cifras divulgadas no seu día polo propio Goberno local, o documento do PXOM aprobado inicialmente neste pleno da Corporación Municipal o 15 de setembro de 21 recibiu alrededor de 700 alegacións veciñais que a día de hoxe seguen sen recibir resposta. Do mesmo xeito, a través dos medios de comunicación, fomos coñecendo progresivamente a recepción de diferentes informes por parte dos organismos sectoriais, pero en termos xerais a política informativa do Goberno local sobre a tramitación do PXOM e o horizonte real para a súa aprobación definitiva estivo e segue a estar marcada pola opacidade e a falta de transparencia. Neste contexto, resultan especialmente relevantes e preocupantes as recentes declaracións públicas realizadas pola voceira do BNG, cómplice de facto do Goberno local en diferentes decisións estratégicas, na que afirmaba que están a manter negociacións relacionadas co PXOM desde hai meses. Ditas manifestacións constatan unha preocupante falta de transparencia por parte do Goberno municipal e un evidente desprezo cara a veciñanza e tamén cara ao resto da Corporación Municipal, a que non se nos informa desde hai meses sobre o estado da tramitación do PXOM nin sobre o contido desas negociacións ocultas. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular consideramos inaceptable que un asunto de semellante trascendencia para toda a veciñanza se xestione dende a opacidade, sen información e sen o necesario diálogo político social, especialmente cando hai ao redor de 700 alegacións aínda sen responder. O urbanismo e o futuro de Betanzos non pode converterse nun obxecto de negociacións privadas entre os socios do goberno, ningún instrumento sometido a intereses partidistas ou persoais. Pola contra, debe ser un proxecto de cidade e de municipio compartido, baseado no interese xeral e cunha planificación rigorosa e coa máxima transparencia, xa que esta é a mellor fórmula para afastarse de calquera sombra vinculada a decisións especulativas. E por iso, que dentro do Grupo Municipal do Partido Popular solicítase a adopción por parte do Pleno da Corporación Municipal dos seguintes acordos.
Instar ao Goberno local a convocar unha xunta de voceiros para ofrecer información detallada sobre o estado actual da tramitación da pensión, os informes sectoriais recibidos e un prazo realista para a súa aprobación definitiva. Requerir ao Goberno local que resolva e responda ás aproximadamente 700 alegacións recibidas durante o proceso de exposición pública do documento aprobado inicialmente. Solicitar por parte da Alcaldía ou do Concelleiro Delegado de Urbanismo explicacións concretas sobre as negociacións mencionadas pola voceira do BNG, indicando as persoas participantes nas mesmas e os asuntos tratados e acordados. Instar ao Goberno local a facer públicos os custos e pagos acumulados do Concello de Betanzos durante todo o proceso de elaboración e tramitación de pensión, así como as subvencións solicitadas e recibidas para tal fin. E quinto, que a alcaldesa ou o concelleiro no que delegue leve a bo fin ditos acordos. Mais nada de moito. Moitas grazas. Concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Boas noites a todos e a todas. En primeiro lugar, o que nos queremos deixar claro é que o Plan Xeral de Ordenación Municipal é, sen dúbida, pois, o instrumento urbanístico máis importante do municipio, non? E que, ao noso entender, pois, leva un atraso excesivo na súa tramitación. Máis de 4 anos desde a súa aprobación inicial, entendemos que é un prazo que non se pode considerar razoable para un documento desta relevancia estratégica para o futuro da cidade. É certo que se trata pois, dun expediente complexo, con múltiples informes sectoriais e un número elevado de alegacións, como dicía o voceiro que me precedeu no uso da palabra, pero esa complexidade non pode empregarse como argumento para normalizar a falta de avance nin a prolongación indefinida dos prazos. Dito isto, pois tamén é importante situar o debate no seu contexto correcto, non? A tramitación do pensión non é un proceso discrecional nin arbitrario, é un procedemento administrativo, suxeito a informes técnicos, avaliacións ambientais e garantías legais que condicionan o seu desenvolvemento. Agora ben, isto tampouco exime o Goberno municipal da súa responsabilidade política, de impulsar o expediente, axilizar os trámites na medida do posible e manter unha información clara e continua tanto á corporación como á veciñanza. E neste punto pois, queremos facer unha reflexión sobre o enfoque desta moción, porque cando se formula a necesidade de que a información se traslade fundamentalmente a través dunha xunta de voceiros, non estamos necesariamente ante unha proposta de maior transparencia, sino casi ante un modelo de información restringida a un ámbito político reducido, non? E iso entendemos que é importante sinalalo. A transparencia dun proceso desta magnitude non pode depender de espazos limitados de interlocución, sino de mecanismos formais, públicos e estructurados de seguimento como é este mesmo salón de plenos. Senón, podería parecer que ao Partido Popular non lle molestan esas conversas ocultas, cito textualmente, senón o que lle molesta é non formar parte delas. Hai unha comisión específica, que está convocada para mañán, que é o espazo adecuado para o seguimento técnico e político do expediente, con información completa, documentada e accesible para todos os grupos da corporación que esperamos recibir mañán. E debe ser tamén neste salón de plenos onde se deben de dar as explicacións pertinentes para o coñecemento de todos os veciños. Nós, desde a nosa posición independente, non imos a entrar en dinámicas nin de opacidade nin en fórmulas que poidan derivar en espazos pechados de información, baixo unha apariencia de control político. A transparencia real non é a concentración da información nunha mesa reducida, sino a apertura ordenada, verificable e institucional ao conxunto da corporación e, por ende, aos veciños. E tampouco imos aceptar que o debate do pensión se converta nun instrumento de confortación partidista. O que precisa Betanzos é avanzar no plan, garantir seguridade xurídica e asegurar que o resultado final sexa un documento sólido e útil para o futuro do municipio. Non máis atrasos, non máis incertezas e, sobre todo, non máis utilización política dun instrumento que debe ser de cidade e non de partido. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Moi boa noite a todas as presentes e hoxe especialmente aos que nos ven nas súas casas. Ben, en primeiro lugar, debo recoñecer que cando se nos informou da presentación desta moción, pois foi certamente interesante. Non interesante pola súa redacción, porque deixa caer nunha serie de falsidades, senón porque resulta moi reveladora. Resulta reveladora sobre o nerviosismo e a frustración dun Partido Popular que, como lles acaban de dicir os seus antigos compañeiros, está fora de xogo. Nerviosismo porque é un tema que non poden controlar e frustración por verse
completamente alleos do debate político nun tema tan importante como este para todos os betanceiros e betanceiras. Pero claro, tamén nos deixa ver a frustración pola súa forma de entender a política e o diálogo. O Partido Popular parecelle dunha falta de opacidade e de transparencia que dúas organizacións políticas se senten para falar. É dicir, que nos sentemos, que dialoguemos, que acordemos, que desacordemos, que debatamos, que nunhas ocasións estemos de acordo e noutras non. Iso non é ni democrático, nin transparente. Nos sabemos que no seu caso lle resulta bastante complexo dialogar e chegar a acordos. Quizáis por iso non entendan que outras forzas políticas sí sexamos capaces de ter diálogos con partidos, con forzas que non son a nosa propia. Supoño que a vostedes isto lles resulta extraño cando só saben manter diálogo, ese sí, opaco, con concelleiros tránsfugas cos que pactan alcaldías que as urnas non lles dan, ou con outros partidos políticos de extrema dereita cos que pactan decidir quen é ou non é cidadán e ten dereitos nun Estado democrático en que todos debemos ser iguais. Iso sí é democrático e transparente. O que falamos os demais non. O PSOE e o BNG en 2023 asinamos públicamente máis transparencia. Non podía haber un acordo de goberno para que a señora María Barral fora alcaldesa en que un dos primeiros puntos dicía negociar a aprobación dun pexón. Se nun acordo asinado públicamente entre dúas forzas políticas se recolle este punto, será que se vai negociar? Será que en algún momento nos sentaremos, dialogaremos, acordaremos, desacordaremos e debatiremos sobre esta cuestión? Falan vostedes de negociacións privadas entre socios de goberno. De verdade, nos agradecemos moitísimo que nos coloquen nesa posición de socios de goberno. Estamos encantadas que nos consideren socias do goberno. É un interese que de verdade compartimos, gustaríanos ser, non socios de goberno, gustaríanos ser o goberno deste Concello. Iso só se pode conseguir despois dun proceso electoral, non porque o Partido Popular o recolla nunha moción. Vostedes saben perfectamente que non somos socios do goberno do Partido Socialista, senón que somos unha forza seria e responsável, pero que forma parte da oposición deste Concello. E sobre o das negociacións privadas, opacas e transparentes, para rematar co tema, simplemente se me acorda dicirles un refrán, que a quen é do demo todo lle parece o inferno, ou en castelán, para que o entenden, piensa el ladrón que todos son de su condición. Pero non imos pensar nisto, imos pensar que non hai mala fe, que o que pasa é que simplemente non están informados daquelas cuestións que se lle trasladan á cidadanía, que o BNG cometeu un erro á hora de trasladar a información pública aos medios e á veciñanza de Betanzos, que a pesar de manter unha conferencia de prensa, a pesar de mandar unha nota de prensa, a pesar de dedicar o artigo da CEBE deste mes a esa cuestión, a pesar de informar nas nosas redes sociais desde o momento do pacto de investidura, a pesar de mandar notas de prensa en abril de 2026, en abril de 2024, pois esa información sobre o proceso de negociación do pexón non lles chegou. Pois se a vostedes non lles chegou esa información, agradecémosles públicamente que nos dean hoxe a oportunidade de trasladarlla unha vez máis. E o que faremos trasladarlles a vostedes, aquí en directo, aquí lo que dixemos públicamente en todas as anteriores ocasións que lle acabo de mencionar, a postura do BNG sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal e sobre o que lle estivemos trasladando ao PSOE nesas negociacións oscuras e pouco transparentes que se desenvolveron nestes anos. Primeiro, no BNG estamos convencidas de que Betanzos necesita un pexón. E creo que todos os que estamos aquí sentados e sentadas estamos de acordo. Necesitamos un pexón que ordene, que planifique o desenvolvemento e o crecemento de Betanzos, con criterios de calidad de vida, de servizos públicos, de defensa do interese común, de sustentabilidade, de protección do patrimonio e do medio ambiente, do dereito á vivenda. O que tamén estamos de acordo todos e todas é que non necesitamos un mal pexón.
que favoreza as aberracións urbanísticas, a destrucción dese patrimonio natural ou histórico, que facilite a especulación ou que poña por diante do interese das persoas o lucro privado dos especuladores. Imos ser moi claras. Preferimos que non haxa un mal pexón agora a que haxa un bo pexón dentro dun tempo. Esa é a postura do BNG. En segundo lugar, nos defendemos un modelo urbanístico sensato, sustentável e que teña que ver cos tempos a que estamos a vivir. No actual goberno saben que teñen a man do BNG tendida para desenvolver un pexón que protexa, que dinamice e que recupere o casco histórico, que favoreza ese urbanismo sustentável do que falamos, que poña en valor o noso patrimonio histórico e natural, que favoreza a construción de vivenda pública e que dota a Betanzos dos servizos públicos de futuro que necesitamos todos e todas as betanceiras. Eles saben que teñen a nosa man tendida para todo iso e que se non é así, pois que esa man non estará abertamente tendido. Nos defendemos a seguridade, o sentido común e o medre ordenado de Betanzos. E non o facemos por unha cuestión táctica ou falando con a linguaxe máis popular, con unha cuestión puramente política, non, é que é a posición de fondo, que nos creemos que é coherente cos tempos que estamos vivindo e que levamos moitos anos defendendo aquí, en calquera outro concello en que teñamos a máis mínima capacidade de goberno. E o terceiro punto, que quizáis o máis polémico, o que máis debate está a dar nesas longas negociacións, é que nós estamos dispostas a traballar, a dialogar, a debater para elaborar un bo pexón, aínda que todos somos conscientes de que ese non sería o pexón que nós faríamos se tiveramos a alcaldía. Nos trasladamos as nosas liñas vermellas ao goberno do PSOE e públicamente tamén trasladamos que a nosa liña vermella é a construción nos terrenos inundables do Carregal. É algo que é público coñecido. Cal é a falta de transparencia e opacidade? Nos dixemos claramente que non imos apoiar un pexón que contemple a construción nos terreos asolagables do Carregal. E facémolo porque non cremos que sexa sensato nin sustentável e, ademais, é que, por desgraza, a realidade está nos dando a razón. É dicir, cada vez vemos máis problemas reais en zonas que son inundables. Problemas para a vida das persoas, por desgraza, problemas para as construcións neses lugares, problemas de desprendementos de terreos en zonas que antes se consideraban seguras. Nos creemos que non se pode comprometer o futuro e a seguridade da xente para favorecer outro tipo de cuestións ou de movimentos urbanísticos, porque creemos que non é algo propio dun urbanismo do ano 2026 e que nos levaría a épocas pasadas nas que se cometeron graves erros neste sentido e son os erros que non podemos volver a repetir. E por iso lle trasladamos esa cuestión hai 2 anos xa ao goberno do PSOE e eles estiveron a traballar en buscar solucións que permitan que efectivamente esta cuestión non se dean, desenvolvendo as permutas, os convenios ou os mecanismos que sexan necesarios para que efectivamente no Carregal non se construa vivenda nin pública nin privada. É dicir, a nós o que non nos interesa é o ruído público. O que non nos interesa é alimentar a confusión. O que nos interesa é ter un debate serio e responsável sobre o modelo de cidade de concello que queremos construir. Sobre iso levamos 3 anos traballando, como xa dixemos que íamos facer no acordo de investidura que se asinou en xuño de 2023, e esa é a nosa liña. E para calquera outra cuestión aquí nos teñen. Moitas grazas. Moitas grazas, voceiro do equipo de goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, e boa tarde a todos e a todas. Ben, quero empezar a miña intervención clarificando non parte das verbas que se recollen na moción do Grupo Popular, e creo que para abordar esta moción é imprescindible situar o debate no plano que lle corresponde, que é o plano técnico, o plano xurídico e o plano procedimental.
Un plan xeral non é un documento discrecional, ningún trámite que se poida acelerar por vontade política, é un procedimento estrictamente regulado pola legislación urbanística, con fases obrigatorias, informes sectoriais perceptivos e garantías xurídicas que deben cumprirse antes de cada paso. Polo tanto, nin se está actuando, como decía o voceiro do Partido Popular, para beneficiar posicións persoais ou para favorecer a especulación, porque esas son dúas das acusacións, non? Que recolle de forma grave, volvemos ás andadas, nunha moción que se presenta a este pleno. Preséntase unha moción para que se explique e se convoque unha comisión para explicar a situación do plan xeral, pero deslizamos que este está sendo retrasado a propósito por parte do goberno municipal debido a pactos oscuros, a intereses privados, me imagino que de algún dos 6 concelleiros ou dos 3 concelleiros do Bloque Nacionalista Galego, porque esa é a afirmación que fan, novamente, acusando sin ningún tipo de pudor, e que se está a traballar nun plan para posibles beneficios especulativos, non sei a base de quen. O que temos que ter en conta é que o Concello licitou no seu momento un plan por terceira vez, a redacción dun plan xeral, e o licitou porque, se facemos memoria, un anterior goberno bipartito deixou un plan xeral prácticamente redactado para a súa aprobación inicial, quedou no pendente dun trámite medioambiental, entrou naquel momento o Partido Popular a gobernar no ano 2007 e durante o 2007 ao 2011 o guardou nun caixón, e cando algún veciño ou veciña de Betanzos ia a preguntar por que o plan non avanzaba, a contestación era porque vamos ter maioría absoluta no seguinte mandato e o tramitaremos. Que provocou iso? Que non tivo maioría absoluta, que o plan xeral non contemplaba os cambios normativos e houve que volver a licitalo novamente. Segunda licitación se fai no ano 2012 por parte do goberno de Ramón García, se somete a aprobación inicial, aí non se deixou nun caixón, a pesares de que sabíamos perfectamente que non ia ser apoiado, e non se aprobou ese plan xeral, polo tanto houve que volver a licitalo. Licitouse no ano 2019, quero recordar, e aprobouse de forma inicial no ano 2021. A partir de aí, desa aprobación inicial, transparencia total e absoluta, a que permite a lei, porque non permite outra. Na fase de redacción non se pode dar ningún tipo de información, ningún tipo de transparencia a veciñanza, nin a ningún colectivo, simplemente o equipo redactor, e neste caso, ca asistencia de todos os grupos que conformaron esas dúas corporacións que participaron na redacción dese plan xeral, mantiveron moitísimas xuntanzas na que puideron facer propostas, na que puideron facer preguntas e na que puideron achegar todo o que estimaron oportuno para a redacción deste plan. Polo tanto, esa exposición pública se fixo no momento da aprobación inicial, con total transparencia e con total apoio á nosa veciñanza. Non foi unha exposición pública ao uso, como se fixeron en moitos concellos da nosa contorna, que se colgaban os planos nun local social e os veciños e as veciñas podían ir a consultalos. O que fixo este Concello foi poñer a un técnico disponible para todos os veciños e para todas as veciñanzas para que lles informase de como quedaba o plan xeral en todo o municipio e en concreto nos intereses que tiveran eses veciños e esas veciñas. Para máis INRI preparouse unha web que estivo aberta e está aberta a todos os veciños e a todas as veciñas, nas que poden consultar calquera referencia catastral deste Concello e descargar a información urbanística de cada unha das parcelas. A maiores, durante esa exposición pública, o Concello traballou arreo para obter todos os informes sectoriais, que foron uns cantos, e nesa exposición pública, no período de alegacións, presentáronse ao redor de 700 alegacións, como di o Partido Popular na súa exposición de
motivos. Polo tanto, se fixo esa transparencia pública, total e absoluta, e os veciños e as veciñas puideron alegar o que estimaron oportunas. Nese proceso de obtención de autorizacións sectoriais de todas as administracións que teñen algo que dicir neste plan, tanto a administración estatal a través de multitudes de ministerios como a administración autonómica, como a propia Deputación Provincial da Coruña nas afeccións nas estradas provinciais, o Concello foi obtendo os permisos, todos eles favorables. O último en chegar foi o de Augas de Galicia, en concreto para a captación do río Mendo, para a captación da auga para trasladar á potabilizadora, posto que había que redimensionar esa captación para o número de habitantes que prevé o plan alcanzar ata o ano 2040. Todos estos informes favorables foron chegando ao Concello e, evidentemente, algúns deles con condicionantes. Polo tanto, o documento aprobado no ano 2021 tivo que ir incorporando todos os condicionantes desos permisos sectoriais e, evidentemente, eso provoca un retraso. Decía o voceiro dos non escritos que o plan leva un retraso para o seu punto de vista e, evidentemente, a todos e a todas nos gustaría que estivese máis avanzado, pero non é unha decisión política atrasalo, é unha consecuencia da administración e de seguir os prazos pertinentes que marca este tipo de procedimento en base á normativa estatal e á normativa autonómica e, evidentemente, un documento de semexante calado que vai a estar vixente, as previsións son máis alá do ano 2040, pois debe de ir con todo os informes ben atados e o documento ben adecuado á normativa vixente. Nese procedimento paralelo de adaptación ao documento a esos permisos sectoriais, pois tamén houbo que adaptar ese documento á proposta de resolución dende o punto de vista técnico e xurídico das máis de 700 alegacións presentadas, que se resolverán, de ser o caso, no momento da aprobación provisional do plan. Polo tanto, a petición que se nos fai nesta moción volve a estar errada, porque se nos insta ao goberno local a que resolvamos as 700 alegacións. E as alegacións, en base a esa transparencia e en base a esa participación e en base a esa legalidade, as ten que resolver o Pleno da Corporación Municipal do Concello de Betanzos con maioría absoluta. Polo tanto, outro fallo que ten a moción e causa que afirma a voceira do Grupo Popular que hoxe non está presente, polo tanto tampouco vou a opinar sobre ese tipo de peticións que deberían de ter un pouco máis de rigor. Polo tanto, se foi avanzando na tramitación do plan en base a esas alegacións, en base á resolución desas alegacións, en base a esos informes sectoriais e a maiores temos que ter en conta que os técnicos municipais se teñen que pronunciar, é dicir, é necesario un informe de intervención, é necesario un informe de secretaría e é necesario un informe dos técnicos municipais, neste caso do arquitecto técnico. O último informe, como se poderá comprobar na comisión que está convocada para mañán, é o informe de secretaría que está datado do mes de marzo do ano 2026. Houbo informes anteriores, evidentemente, concretamente un de intervención que é anterior, que poñía de manifesto unhos aspectos da memoria económica do plan, polo que se lle requeriu á empresa que adaptase, que corrixise, que tivera en conta esas cuestións que poñía de manifesto a intervención municipal no seu informe, que basicamente era que o plan contemplaba unha serie de gastos durante a súa vixencia e non contemplaba os ingresos que tería para as arcas municipais ese desenvolvemento do plan. É dicir, que se cuantifican económicamente unha serie de investimentos necesarios para o desenvolvemento do plan, evidentemente teremos que ter en conta ese incremento de vivendas, ese incremento poboacional, ese incremento de empresas
como vai a repercutir nos ingresos do Concello. Pois a empresa tivo que entregar esa corrección e, polo tanto, informar a intervención de forma posterior, concretamente tamén a principios do ano 2026. E unha vez que tivemos todos os documentos e todos os informes de forma favorable, a Alcaldía asinou unha proposta, un informe proposta o día 23 de abril deste ano e ao día seguinte pois convocou a Comisión de Seguimento do Plan Xeral Municipal e do PEPRI, do Plan Especial de Protección do Casco Histórico, para informar tamén sobre a tramitación do mesmo. E para os veciños e veciñas que nos están escuitando, pois parte do que se vai a informar mañán é que a empresa adxudicataria, logo da resolución do contrato por incumprimentos da anterior empresa, pois entendemos que nas próximas semana entregará xa o documento para aprobación inicial e poderemos estar a falar que no mes de maio deste ano o PEPRI este tamén aprobado de forma inicial, o que supón que hai que facer todas as comunicacións a todos os propietarios e propietarias de algún ben dentro do casco histórico e proceder á exposición pública e a participación cidadá para que se presenten as alegacións que se estimen oportunas. E durante toda esta tramitación administrativa e técnica do documento, ben é certo que mantivemos diversas xuntanzas co Bloque Nacionalista Galego e non o temos por que ocultar, porque en ningún momento o ocultamos. Firmouse un acordo de investidura que no seu punto segundo decía compromiso da redacción do Plan Xeral, poñéndose o equipo redactor a disposición do Bloque Nacionalista Galego para manter todas as xuntanzas necesarias para tratar de encaixar as alegacións formuladas polo Bloque Nacionalista Galego no seu día e así poder aprobar un plan xeral consensuado entre o Partido Socialista de Galicia e o Bloque Nacionalista Galego. É dicir, resolver unhas alegacións dende o punto de vista técnico e dende o punto de vista xurídico. Polo tanto, nin intereses partidistas, nin intereses persoais, nin intereses especulativos. Parte desas alegacións, ademais do Bloque Nacionalista Galego, pois xa coincidían con varias alegacións de veciños e de veciñas da parroquia de Requián, concretamente de Infesta, e que xa o goberno local no seu momento anunciara de que xa se ian a ter en conta. A principal era a do Vial de Infesta e a petición dos propios veciños e de veciñas que querían que as súas propiedades se catalogaran de unha maneira inferior da que se catalogaba no plan xeral. E, evidentemente, contra iso non temos nada que opoñernos, sempre cando, evidentemente, os informes técnicos e xurídicos foran favorables, e así o foron. E dentro desas conversas, nas que o equipo redactor informou ao Bloque Nacionalista Galego de que alegacións das que presentaban se podían ter en conta dende o punto de vista xurídico e dende o punto de vista técnico, surxiron nesas conversas a problemática existente no ámbito do Carregal e se viron incrementadas logo de ver os episodios que se sufriron debido ao cambio climático, tanto pola dana en Valencia ou como as enchentes que houbo en outros puntos de Galicia ou en outros puntos do Estado español, no que vimos que por construir en zonas asolagables, pois, aparte de perderse bens materiais, pois se chegaron a perder vidas humanas. E, polo tanto, dentro dese ámbito da legalidade, dende o punto de vista técnico e xurídico, se buscou unha alternativa sin danar os intereses dos propietarios, pero tendo en conta os intereses dos veciños, das veciñas e do propio Concello, que foi a figura dunha permuta voluntaria para que esos terreos da parcela que está máis cercana ao río Mendo pasen a ser de titularidade municipal para posteriormente, e aquí está o compromiso claro e contundente deste goberno municipal, declaralas zonas dotacionais e construir unha gran zona verde para o disfrute dos nosos veciños e das nosas veciñas e que non se vexan afectadas nin vivendas
nin vidas humanas. E, evidentemente, esos propietarios que firmen as permutas van a ter o mismo espazo para construir en parcelas de titularidade municipal, donde os condicionantes da construción non son os mesmos que en esa parcela, que entre outros condicionantes os baixos teñen que ser pilotados e diáfanos. Non se pode construir en planta baixa. No caso de que a día de hoxe obtiveran permiso de Augas de Galicia, que tamén é discutible. Pois dentro desa maior seguridade para os veciños e para as veciñas e para os propietarios tamén se lles formulou. E non foi unha información opaca, nin oscurantista, senón que se lle trasladou a todos os propietarios e propietarias desas parcelas e se mantiveron diversas xuntanzas con eles e un equipo redactor fixo esa proposta de permuta e, evidentemente, ese 30% de vivendas de protección oficial que leva consigo este Plan Xeral de Ordenación Municipal, pois o 30% que ia nesa parcela, pois vai a ir en outra parcela no caso de que o plan sexa aprobado. Polo tanto, reitero, transparencia toda, pero no momento que había que dar a transparencia, que foi na participación pública. Retraso o motivado polo devenir dun expediente como é o dun plan xeral que tivemos que licitar en 3 ocasións. Se fora a primeira, pois encantados, pero non. Desgrazadamente para os veciños e para as veciñas de Betanzos levan esperando bastantes anos para un plan xeral. Non levan 30 anos, como di a moción, posto que as normas subsidiarias son do ano 97 e, bueno, vamos darlle un período de carencia, non? Creo que esas normas no seu momento eran unhas normas adaptadas á legislación vixente, polo tanto non levan 30 anos desfasadas, levan bastantes anos desfasadas e deberíamos de ter xa aprobado un plan xeral. Polo tanto, eu a responsabilidade que lle pido aos grupos que conformamos esta corporación é que dunha vez por todas deixemos de pensar en como podemos pegarlle unha patada no cu ao goberno, pero pegándolle aos veciños e ás veciñas de Betanzos. O plan é un plan totalmente adaptado á legislación vixente, cumple con todos os procedementos, cumple con todas as indicacións dos órganos e das administracións que tiveron que decir algo mediante esos permisos sectoriais. O informe proposta do secretario é de marzo do ano 2026, o da alcaldesa do 23 de abril. Mañán haberá unha comisión, posteriormente entregarase toda a documentación a todos os grupos para que a estuden e fagan as preguntas que estimen oportunas ao equipo redactor e que de unha vez por todas pois o documento sexa aprobado no menor prazo de tempo e que de unha vez por todas Betanzos poida contar con un plan. Pero tamén quero dicirlle aos veciños e ás veciñas, é a aprobación provisional e a resolución provisional das alegacións. Quen ten a última palabra no desenvolvemento urbanístico deste Concello e dos restantes 312 concellos da nosa comunidade autónoma é a Xunta de Galicia, quen aproba de forma definitiva o planeamento e é a que ten que resolver de forma definitiva esas alegacións, porque tamén se pode dar o caso que o Concello de Betanzos, desas 700 alegacións, diga que 400 se estiman e que logo a Xunta de Galicia diga que parte desas 400 que se estimaron non se poden estimar, que hai que estimar estas e outras non, e mudar o plan xeral, pero evidentemente o farán dende o punto de vista técnico e xurídico, tal e como tamén este goberno vai a presentar a resolución das alegacións dende un punto de vista técnico e xurídico, nunca dende un punto de vista partidista, nin particular, nin favorecendo a especulación. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, cando presentamos esta moción, pois aos poucos días chegou a comisión de seguimento. Cousa que, bueno, que ese era o obxectivo da moción, de presentar precisamente esta moción, conseguir esta comisión. Co cual o éxito da moción xa está garantido independentemente do que se vote aquí. Respecto do nerviosismo, verá, nós non estamos nerviosos, os que están nerviosos son os veciños, que queren saber o que vai pasar co Pexón. Ese sí que están nerviosos. E respecto das acusacións gravísimas que falaba o voceiro do PSOE,
O que se di é que a transparencia é a mellor forma de afastarse da especulación. Non sei vostedes se entenden que é unha acusación gravísima, pero ben, din que o que se pica, allos come. Mais nada. Concelleiro non ha escrito. Se o éxito da moción xa está conseguido, retiren a moción, así xa non votamos. Nós sí que, pois, evidentemente, pois, nos emprazamos a comisión de seguimento de mañán, que é pois onde pois poderemos ver un pouco polo miúdo por onde vai este documento, pero nós xa adiantamos que se nós entendemos que o plan xeral de ordenación municipal que se propoña é un documento sólido e, sobre todo, se entendemos que é útil para Betanzos, nos ímolo a apoiar sin ningún tipo de dúbida, porque entendemos que o PXON non é un documento de partido, sino que é un documento de cidade. Entón, quedámonos con iso. Si o que nos vemos mañán e despois de analizalo, o que se trae a este pleno, é un PXON útil para Betanzos, vai a contar con o noso apoio. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Señora Barral. Señora alcaldesa, perdón. Veñen má arriba. Pero non nos van dicir nada máis. É dicir, presentan unha moción exixindo explicacións, acusándonos de opacidade, de falta de transparencia, de falta de información. O Concelleiro de Urbanismo informa sobre todo o procedimento de tramitación do PXON destes últimos anos, do Estado, do momento da aprobación ou das respostas a alegacións. Nos informámoslos do que negociamos con eles e o que nos din. A moción foi un éxito, conseguimos que haxa unha comisión. Vale, pois nada. Se lles interesa, nos íamos votar a favor, porque nese exercicio de transparencia que nos exixen continuamente imos votar a favor da súa moción e agardamos tamén a comisión de mañá para seguir recabando máis información sobre a cuestión. Nada máis. Gracias. Moitas grazas, voceiro do equipo de goberno. Nada, é que eu non, cando di que o que se pica allos come, non, eu non estou nin picado nin enfadado, o que non podo tolerar é que volvan as andadas. É o que non podo tolerar, de que fagan acusacións infundadas, porque o di o papel, eu non o inventei. Aquí din que o urbanismo e o futuro de Betanzos non pode converterse nun obxecto de negociacións privadas entre os socios de goberno, nin un instrumento sometido a intereses partidistas ou persoais. Nos están acusando de levar a cabo un plan xeral de forma opaca e con intereses partidistas e persoais. E non é que me moleste, é que non o podo tolerar, porque volven a facer acusacións infundadas. E xa, para rematar, acaban dicindo que se debe de tramitar con máxima transparencia, xa que está a mellor fórmula para afastarse de calquera sombra vinculada a decisións especulativas. Non sei a que decisión especulativa se pode estar referindo. É que non o sei. Se a vostede lle parece unha operación especulativa tratar de que unha parcela se permute por outra para tratar de garantizar que esa parcela non vai a sufrir danos provocados polo cambio climático, pois igual entendemos un mundo ao revés, que converter a futuro unha parcela urbana en dotacional, pois é especulativa, sí, igual, pero a inversa. Pero os propietarios en ningún momento se lles perxudica, simplemente se lle cambia unha parcela situada aquí por outra parcela situada a uns poucos metros e coa característica de que na parcela de destino o tipo construtivo é bastante máis favorable para eles e para as vivendas de promoción oficial e para as vivendas que poda promover o Concello que nunha parcela que é asolagable e que os baixos teñen que ir pilotados. E xa para rematar, decía que o obxectivo da moción o que pretendían era que se convocase esta comisión. Non, vostedes pedían que se convocase unha xunta de voceiros. Eu creo que o obxectivo da moción é que liron o periódico da CEBE no mes de marzo, onde a alcaldesa manifestou que cada vez vía
que tiña a sensación de que o plan xeral se podería aprobar nun período breve de tempo, viron as novas do Bloque Nacionalista Galego explicando parte do que acabamos de explicar do ámbito do Carregal, e vostedes se veían en terra de ninguén e quixeron presentar esta moción, pero están en todo o seu dereito. E xa para rematar, dúas frases que tamén recollen na súa moción, que é o desprezo á veciñanza e negociacións opacas. Miren, negociacións opacas e desprezo á veciñanza é cando a alcaldesa de Betanzos lle ten pedido dende fai máis de 2 anos, de 3 anos ou de 4 anos a un conselleiro unha visita para falar dunha reforma nun colexio e que ese conselleiro veña a Betanzos e anuncie esas obras nun establecemento de hostelería tomando un pincho de tortilla sin ter a deferencia de avisar a máxima representante da corporación para que así o trasladase ao resto dos grupos políticos, porque eso sí é desprezar a veciñanza, actuar de forma partidista e vir a facer anuncios sobre peticións dunha comunidade escolar de varios partidos políticos e do pleno dunha corporación nunha taberna en vez de avisar a alcaldesa ou de darlle a cita solicitada e sin contestación a esa petición de visita facer ese tipo de anuncios. Eso sí que é desprezar a nosa veciñanza. Nada máis que engadir nesta segunda intervención. Ben. Bueno, antes de someter a votación a moción, aínda que entendo que polo aquí escoitado todos e todas estamos a favor, quero aclarar dúas cousas. Primeiro, que celebro que consideren un éxito tela presentada porque o obxectivo era que se convocase esa comisión, decirlle que excusaban a moción daquela porque se ia convocar de todos os xeitos, como acaba de explicar o voceiro do equipo de goberno, despois de ter todos os informes pertinentes no mes de marzo, en canto se puido se convocou esa comisión. Segundo, decir que os veciños, sí é verdade que hai moitos veciños e veciñas que preguntan pola situación do plan xeral, é lóxico, ademais, sempre que preguntaron se lles contestou pois o momento de tramitación no que estaba, e agora, como se acaba de mencionar, no mes de marzo dixen que algo así como que podíamos estar chegando ao final dese procedemento por fin, porque é verdade que Betanzos nunca tivo un plan xeral de ordenación municipal e creo que estaremos todos e todas de acordo, é moi necesario no noso municipio. Pero sí me gustaría tamén aclarar para a corporación, pero tamén para todos e todas os que nos escoiten, que cando se di requerir ao goberno local que resolva e responda ás aproximadamente 700 alegacións recibidas, esta redacción é moi incorrecta, porque o goberno local non pode resolver as alegacións. Este pleno, se no seu día se aproba o Plan Xeral de Ordenación Municipal, con esa aprobación resolverá esas alegacións. E despois, nun segundo paso, será a Xunta de Galicia a quen as resolva definitivamente. Por tanto, o goberno local non ten forma de resolvelas. Quero que quede meridianamente claro. O día que o plan xeral veña a pleno, se aproba pola maioría absoluta que require para a súa aprobación, ese será o momento no que se resolvan as alegacións. E os veciños e veciñas recibirán información sobre a alegación que presentou cada un e cada unha delas. Pero non antes, non pode ser antes. Non pode o goberno local resolvelas. Faltaría máis, afortunadamente, non é así o procedemento. Entón, procederemos á votación. Entendo que todos estamos de acordo con esa salvedade de que ese punto ten unha redacción incorrecta que me gustaría que ou que se correxise ou que se tivese en conta as palabras que acabo de manifestar.
Entón, entendo que se aproba por unanimidade de todos os grupos, pero con esa salvedade, por favor, que conste en acta. Vale. Pasamos ao punto seguinte. Pois o punto seguinte é a moción do PP para instar a convocatoria de debate sobre o estado do municipio. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. O control e a fiscalización por parte dos grupos que conformamos a corporación é, como ben saben, unha das ferramentas fundamentais para facer o seguimento ao equipo de goberno sobre as actuacións que este executa ou pretende executar. Precisamente, na sección cuarta do Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Betanzos sobre o control e fiscalización polo pleno de actuación dos demais órganos de goberno, podemos observar que no seu artigo 65 detállanse os diversos medios de control que se poden levar a cabo en sesións plenarias ao Executivo Municipal. Nesta ocasión, referímonos ao apartado B, debate anual sobre o estado do municipio, que establece no artigo 70 tanto as datas nas que será celebrado, orde de comparecentes, así como a necesidade de fixar nunha xunta de voceiras e voceiros a duración das quendas de intervención dos grupos políticos. No Regulamento Orgánico Municipal contémplase a celebración do debate do Estado do municipio nos 2 primeiros meses de cada ano. Polo exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular no Concello de Betanzos presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, que nun plazo máximo de 10 días a contar deste acordo, se consensúe os tempos de intervención de cada grupo. Segundo, que o debate do Estado do municipio se leva a cabo nunha sesión plenaria extraordinaria antes de que remate o vindeiro mes de maio, non de abril. Terceiro, que a alcaldesa ou concelleiro do que delegue leve a bo fin os acordos. Máis nada. Quero aclarar que esta moción presentouse fora de plazo no pleno anterior e por eso vai o de abril. Máis nada. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Señora alcaldesa, ben, pois pouco que decir porque esta moción non é máis que o que nós trouxemos a robos e preguntos no pleno pasado, polo tanto, pois, sí, estamos de acordo con cumplir o que nos pedimos. Gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois nos imos estar sempre a favor de calquera iniciativa plenaria que leve consigo un exercicio de información á veciñanza sobre o devir da vida municipal e do Estado en xeral do noso Concello. Votaremos, obviamente, a favor sempre cando cambien ese acordo e que sexa antes de rematar o vindeiro mes de maio, porque o de abril témolo bastante ocupadiño da xenda xa. Daquela, o noso voto será favorable. Moitas grazas, voceiro socialista. Ben, de forma breve, evidentemente. Hai un reglamento de organización municipal que contempla a realización deste pleno sobre o estado do municipio, regulamento que foi un goberno socialista o que redactou e o que lle deu participación a todos os grupos que se consideraron para enriquecer o texto. Evidentemente, estamos de acordo en que se convoque ese pleno extraordinario, en que se convoque a Xunta de Voceiros e Voceiras para na que a alcaldía levará unha proposta de turnos e de duración dos mesmos para regular o debate e simplemente decir que en esas áreas de transparencia e de información á veciñanza non foi convocado a día de hoxe, posto que estamos tanto dende a dirección política como dende a dirección administrativa con 4 frontes abertas importantes nestes momentos e que queríamos ter todos os datos para tamén poñelos de relevancia nese debate sobre o estado do municipio para que todos os veciños e todas as veciñas que nos escoiten tamén sexan coñecedores de como están esos expedientes que non son outros máis que a redacción do plan especial do casco histórico, o PEPRI, o Pexón, evidentemente, e a situación do complexo San Roque, que tal como se informou nunha comisión a semana pasada, xa se vai a traer unha proposta a pleno para tratar de desbloquear a situación e o plan de sostenibilidade turística en destino, que estamos xa a piques de rematar e que estamos a traballar arreo para todas esas baixas económicas que se produciron no devenir das licitacións que se levaron a cabo, grazas a unha interpretación da Xunta de Galicia que nos permite reinvertir esas baixas en novos proxectos, estamos traballando arreo para tratar de poder destinar esos fondos para o ben dos nosos veciños e veciñas, pero unha situación complicada polos prazos e
polas accións que se poden levar a cabo dentro dese plan de sostenibilidade turística que está pois agora mesmo en proceso de finalización, ca obra de recuperación do edificio onde estaba situado a Policía Local para convertelo nun centro de interpretación turística e nun museo sobre o antigo Reino de Galicia, ou como a recente licitación que acabamos de propoñer a semana pasada para a instalación de sinais luminosas en 5 pasos de peós no noso casco histórico. Entón, para poder tratar de dar toda esa información, non se celebrou de momento o pleno, pero o compromiso deste equipo de goberno é celebralo dentro dese mes de maio e convocar esa xunta de voceiros para pechar os turnos e os tempos de intervención do devandito pleno. Nada máis que engadir. Moitas grazas, voceiro popular. Voceiro. Ben, pois, señor secretario, este punto apróbase por unanimidade con esa corrección, sustituir o mes de abril polo mes de maio, e pasamos ao punto seguinte. Pasaríamos ao punto 6, a moción do BNG para a creación dunha área de restauración ecolóxica na zona do Carregal, Ribeira, Porto, en Betanzos. Voceira nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. O Concello de Betanzos posúe unha riqueza inigualável desde o punto de vista patrimonial, histórico, cultural, mas tamén desde o punto de vista natural. A nosa situación no val que conforman os ríos Mende Mandeo e a entrada da ría de Betanzos fan da nosa contorna un hábitat natural de grande interese. Non obstante, séculos de acción humana e de malas intervencións urbanísticas e paisaxísticas levaron á degradación do espazo natural que nos rodea. Desde a aprobación do Regulamento 2024 en 1991 da Unión Europea relativo á restauración da natureza, á restauración dos hábitats que nos rodean e evitar a degradación de outras zonas, tornouse nunha realidade e nunha prioridade. Neste sentido, os bosques de ribeira e as zonas asolagabeis convertéronse en hábitats prioritarios para a Unión Europea, como zonas que compre recuperar e protexer. Ante esta directiva, debe ser a Xunta de Galiza que identifique os hábitats que deben ser recuperados diante da Unión Europea e o Ministerio correspondente debe trasladarlos á Unión Europea. Non obstante, hai figuras de protección de natureza que os concellos poden aplicar para conseguir a protección e a recuperación de espazos naturais. Así, os espazos naturais de interese local son figuras que poden utilizar os municipios para protexer hábitats naturais en risco. Betanzos posúe varias zonas que se poderían catalogar como ENIL, mais estes non poden ser declarados en zonas que xa estean incluídas na Rede Natura 2000, polo que sería recomendable a utilización da figura da área de restauración ecolóxica. Entendemos por área de restauración ecolóxica aquel espazo xeográfico delimitado que, presentando un estado de degradación que comprometa os servizos ecosistémicos que presta, sexa declarado formalmente coa finalidade prioritaria de recuperar a súa estrutura, funcións e procesos ecolóxicos, mediante medidas planificadas e sometidas a un réxime específico de protección e xestión. As ARE son unha categoría específica de espazo protexido de ámbito autonómico cuxa finalidade principal é a restauración ecolóxica de ecosistemas degradados, sen prexuízo de que unha vez acadados os obxectivos da restauración poidan integrarse noutra categoría de protección ou manter un réxime de protección compatible coa súa nova condición ecolóxica. Desde o BNG consideramos que sería necesario o impulso do espazo Carregal, Ribeira, Porto como área de restauración ecolóxica. Esta catalogación permitiríanos protexer a zona, facer propostas a nivel estatal ou mesmo europeo para conseguir fondos para a súa recuperación e desenvolver actuacións que eviten o asolagamento destas áreas. Ao mesmo tempo, permitiría facer un mapeo da zona fluvial, analizar as verteduras e demarcar as denominadas zonas de policía nas beiras do Mendo do Mandeo. E por todo isto, solicitamos o debate e aprobación dos seguintes acordos. En primeiro lugar, instar a Xunta de Galiza a dar todos os pasos necesarios para a catalogación como área de restauración ecolóxica da zona do Carregal, Ribeira, Porto de Betanzos. En segundo lugar, facultar a Alcaldía Concellera en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Grazas pola atención. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. E a señora alcaldesa, e buenas noches a todos e a todas. Todo o que sea proteger espacios naturales, estaremos sempre aí. Tenemos la gran suerte de que nuestra ciudad esté bañada por 2 ríos y una ría, que deja un ecosistema único, al que tenemos que darle mucho valor. Nuestro voto, por supuesto, será favorable. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todas e a todos. Ben, dende o Partido Popular creemos que esta moción introduce unha cuestión interesante e necesaria para a recuperación ambiental das nosas ribeiras e da contorna fluvial de Betanzos.
E non é nada novo que digamos que estamos de acordo con isto, xa que no pasado mes de febreiro acompañounos nunha visita ao Porto o eurodeputado Adrián Vázquez e a xefa de zona de Portos Lorena Solana, na que se dixo e sacou en prensa a nosa intención de desenvolver un plan para minimizar os efectos das inundacións a través da recuperación das ribeiras como espazo de drenaxe natural se gobernamos nas próximas eleccións de maio. De todas formas, parécenos maravilloso que veña esta moción ao pleno, como xa dixen, e non vai deixar de contar co apoio deste partido. Canto antes se poidan facer actuacións e avances en este sentido, mellor. Espero que non se quede en papel mollado e verdadeiramente se comecen a dar pasos cara á recuperación das nosas zonas fluviais. Dito isto, tamén creo que temos que ter máis rigor á hora de levar ao día os mantementos que son competencia municipal, e refírome en este caso ao Porto, que por desgracia témolo bastante abandonado, cousa que creo que sabemos todos non debería de ser así. Calquera actuación de mellora que se faga no noso Concello debe ter o seu mantemento continuo e iso é algo no que coxeamos un pouco. Pero dito isto, o voto do Partido Popular vai ser favorable e non escatimaremos en esforzos por a parte que nos corresponda para que esta moción sexa levada a cabo de verdade. Moitas gracias e máis nada. Moitas grazas. Voceiro do equipo de goberno ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, en primeiro lugar, queremos sinalar que compartimos evidentemente o obxectivo de fondo desta moción porque falamos da protección e recuperación dun espazo de enorme valor ambiental para o noso Concello, como se di na moción que o ámbito Carregal, Ribeira, Porto, evidentemente, como se sinalou por outro portavoz, pois bañados polo río Mendo e Mandeo. Somos plenamente conscientes desa importancia destes ecosistemas e non só desde o punto de vista ambiental, senón tamén desde o punto de vista social e económica. E precisamente por iso creemos que este debate debe abordarse con rigor, con responsabilidade e cunha visión en conxunto. Porque a diferenza non só está no que queremos, senón en como o facemos. En ese sentido, desde o Goberno Municipal levamos tempo traballando nesta liña, dentro das nosas posibilidades e das nosas competencias, impulsando actuacións concretas para poñer en valor o entorno fluvial. Porque moitas das actuacións que este Concello está a impulsar están atopando de maneira reiterada trabas por parte da Xunta de Galicia. E temos exemplos moi claros. A senda peonil ao marxe do río Mandeo, unha actuación traballada e consensuada co tecido asociativo, incluído con plataformas defensoras do medio ambiente, non se pode executar porque segue bloqueada na tramitación vinculada á rede Natura, dependente da propia Xunta de Galicia. Ou actuacións que directamente quedan paralizadas ou sen continuidade, como a pasarela que comunica a zona de Sanxiao co campo dos Caneiros, unha infraestructura importante para a mobilidade e para a posta en valor do entorno, que segue, evidentemente, sen resposta. E mentres isto ocorre, o Concello segue asumindo responsabilidades. Porque imos levar a cabo unha actuación, estáse a levar estes días a cabo unha actuación de limpeza importante no marxe do río Mendo, nun primeiro punto e próximamente no Mandeo, co obxectivo de mellorar o estado do entorno e garantir cuestións fundamentais como é a seguridade e tamén a navegabilidade. E facémolo porque entendemos que é necesario, aínda que supoña ir máis alá do que estritamente nos corresponde ante a falta de actuación da Administración competente. Pero máis alá da figura concreta que se propón nesta moción, o que debemos abordar son os problemas de fondo. Falamos da presión sobre o ecosistema fluvial, do control das verteduras, da xestión das zonas inundables ou da conservación dos bosques de ribeira. E aquí é onde compre ser claros. Estas competencias, tal e como di a moción do Bloque Nacionalista Galego, corresponden á Xunta de Galicia. E, por tanto, tamén lle corresponde á Xunta de Galicia a planificación, a ordenación e execución das actuacións que sexan necesarias. Goberne ou non o Partido Popular en Betanzos. Este Concello non pode nin debe asumir unha planificación global deste tipo porque simplemente, como xa dixen varias veces, sobrepasa as súas competencias. O que sí que podemos facer, estamos facendo, é colaborar, impulsar, propoñer e actuar dentro das nosas posibilidades. Pero, como dicía, o que non podemos é sustituir a Administración que ten a responsabilidade directa.
E, sen embargo, o que estamos vendo é unha Xunta de Galicia que non está respondendo como debería. E máis aínda, unha Xunta, e xa a colación da limpeza dos marxes do río Mandeo e Mendo, que a través de Augas de Galicia non só nos resolve estes problemas, senón que incluso impón taxas aos concellos por actuacións vinculadas aos ríos. É dicir, non só que non o fai, senón que fai pagar aos demais por facer o que lle debería de corresponder. E se falamos de actuacións, tamén debemos de falar de como e cando se fan, porque hai exemplos recentes de intervencións realizadas en épocas pouco axeitadas, como o pasado mes de febreiro en zonas de regatos en plenas épocas de choivas, cando calquera actuación perde eficacia de maneira inmediata. En este contexto queremos dicir tamén que esta moción presenta outro elemento positivo, que é que pon en riba da mesa a necesidade de actuar de maneira coordinada sobre a ría e o seu entorno. E precisamente nesa liña este Goberno municipal vai a convocar en próximas datas unha mesa de traballo específica sobre a ría de Betanzos. Un espazo de coordinación no que deben de estar todas as administracións implicadas e os axentes relevantes para abordar con rigor os problemas reais deste entorno. É dicir, transformar esa vontade que recolle a moción en un traballo serio, en coordinación real e en propostas viables. Unha iniciativa que, por certo, debería de partir da propia Xunta de Galicia, pero que, unha vez máis, ten que ser impulsada desde o ámbito local ante a súa falta de resposta. Porque, mentres o Concello actúa dentro das súas competencias e mesmo máis alá delas, outras administracións, como dicía, bloquean, chega, tardan ou trasladan custos. Por todo iso, consideramos que o camiño non é simplemente aprobar unha moción, senón exixir quen ten as competencias que actúa e cumpra coa súa responsabilidade. Esta moción é positiva porque sinala un problema real que compartimos e o que toca agora, evidentemente, é dar pasos e avanzar con coordinación e responsabilidade. Pero para iso a Xunta de Galicia ten que deixar de bloquear e asumir as súas competencias. En ese camiño, Betanzos non pode quedar atrás. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas grazas, voceira nacionalista. Ben, polo falado estamos todos de acordo en que a protección e restauración dos ecosistemas é unha desas bases nas que debemos basear o desenvolvemento futuro da nosa sociedade, quizáis porque ao longo dos anos as nosas propias maneiras de vivir ou políticas urbanísticas erradas do pasado levaron á destrucción das ribeiras dos ríos, dos bosques de ribeira, dos humidais e de outros ecosistemas que é necesario restituir. Na Unión Europea son moi conscientes desta cuestión e por iso van dirixir parte das súas políticas e dos seus fondos cara a esta dirección no futuro. Polo que é necesario que sinalemos aqueles ecosistemas que nos consideramos que son propicios para que esas políticas actúen. Precisamente esta moción o que quere poñer o foco nesa cuestión, é dicir, nós temos varios deses ecosistemas e o que queremos é que a Xunta propoña que se actúe nelas para que se protexan, para que se recuperen e para que se soliciten os fondos europeos que sexan necesarios para recuperalos, actuar sobre eles e tamén desenvolver medidas que impliquen o non asolagamento no futuro e que non haxa danos para as persoas que residen deles, aparte desa recuperación no ecosistema. A nos gustaríanos que esta zona fose catalogada como ENIR, como espazo natural de interese local, porque creemos que a administración local pode actuar de maneira máis directa, como ben dicía o voceiro do equipo de goberno, mas resulta imposible porque toda esta zona está, ou parte dela, está baixa protección da Rede Natura 2000 e son figuras incompatibles a do ENIL e a Rede Natura 2000. Por tanto, a figura que consideramos máis axeitada é esta, a de área de restauración ecolóxica, que é unha figura autonómica, unha figura que constitúe a Xunta de Galiza. Decía a voceira do PP que lle exixe ao goberno que esta cuestión non quede en papel mollado. A ver, o goberno vai a trasladar a Xunta de Galiza, que ten que actuar é a Xunta. Se queda en papel mollado será porque o goberno da Xunta de Galiza non actúa. Entón, esperamos que todos eses cargos que viñeron a Betanzos a facerse unha foto e que din que van tomar medidas, e que non se acordaron que unha das medidas que podían tomar era a de crear unha área de restauración ecolóxica, agora que o goberno lle lo vai propoñer a instancias dunha moción do BNG, o faga. Que non fagan só fotos, que desenvolvan feitos. Porque esa instauración dun área permitiríanos acceder a unha ampla gama de fondos europeos e estatais que nos verían moi ben para actuar nesa zona a nivel ecolóxico e urbanístico. Por tanto,
Oxalá non quede en papel mollado, señora voceira. Simplemente, como chiscadela, señora Hermida, vaise constituir a mesa da ría, dea todos os datos á instancia, e por acoso de quen se vai constituir esa mesa da ría, non se poña medallas que non lle correspondan. Moitas grazas, nada máis. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Creo que es la meta de todos los grupos, para eso estamos aquí. Vamos a dejarnos de tanto la, si el puerto necesita, si el otro necesita, vamos a unirnos en una piña, y vamos a mejorar Betanzos, que es lo que nos piden nuestros vecinos, por favor. Nada más. Moitas grazas, voceira popular. Alcaldesa, bueno, creo que non pronunciei a palabra exixir na miña primeira intervención en ningún momento, pero bueno. Nada, remítome a esa primeira intervención e traen vostedes a moción, estamos dicindo que estamos completamente de acordo, evidentemente o que vostedes traen na moción é competencia da Xunta de Galicia, pois solicitamos a Xunta de Galicia que actúe, non hai problema ningún. Mais nada, moitas gracias. Moitas grazas, voceiro. Dúas cuestións, grazas, señora alcaldesa. Falaba a portavoz popular na súa primeira intervención do porto, do mantemento do porto. Volvo a decirlle o que xa lle dixen en pasados plenos. O porto ten un pedazo cartaz que pon Puertos de Galicia. Fai escasamente uns meses a petición deste Concello, pois aglomeraron parte do vial, outra parte arrebachearon, o que sí que veñen é a poñer tamén precintos ás barandillas. O Concello, evidentemente, realiza o mantemento que boamente pode, o que non pode realizar é unha serie de inversións que neste caso pois corresponderán ao titular do porto. E tamén dicirlle que vendo que existe pois este tipo de mocións que hoxe vai a instancias do BNG e que apoiamos todos os grupos, pois esperemos que gobernen ou non no ano 27 pois a Xunta de Galicia traballe e pida eses fondos para que Betanzos pois poida ter esta área de restauración ecolóxica. Por último, pois decirlle a portavoz do BNG que sí, que a instancias de vostedes pois convocarase esa mesa da ría e nós teremos o honor de convocala. Así que nada máis e moitas grazas. Ben, pois debatido o asunto, entendo que se aproba por unanimidade de todos os grupos. Señor secretario, pasamos ao punto seguinte. Vale. O punto seguinte é o punto sétimo, a moción do BNG para a mellora do transporte colectivo de Betanzos e a súa contorna. Voceiro nacionalista, ten a palabra. Moitas grazas, boa noite a todos e a todos. O Concello de Betanzos sitúase no medio do Golfo Ártabro, a medio camiño entre as cidades da Coruña e Ferrol, e moi próximo doutras cidades galegas como Compostela ou Lugo. Esta posición privilexiada, desde o punto de vista xeográfico e estratéxico, permitiríanos comunicarnos con facilidade coa maior parte da provincia da Coruña e con boa parte do resto de Galiza. E facilitaría os movementos económicos, laborais e estudiantís das betanceiras e betanceiros no seu día a día. Porén, esta comunicación limítase ao transporte privado, posto que as betanceiras padecen a imposibilidade de utilizar un transporte público que sustitúa aos vehículos privados nos seus desplazamentos. Ao longo dos anos, no Bloque Nacionalista Galego de Betanzos, vimos denunciando a través de iniciativas no pleno desta corporación, nos plenos do Parlamento de Galiza e mesmo no Congreso dos Deputados o deficiente estado das vías ferroviarias e a carencia de servicios de proximidade que unan a nosa cidade con Ferrol e coa Coruña. Denunciamos o escaso investimento na mellora das infraestructuras, a supresión de liñas de autobuses con ambas as cidades e a ausencia de servizos específicos desde Betanzos cara aos campus universitarios e cara aos polígonos industriais da contorna. Todas estas iniciativas ían encamilladas nun único sentido, ofrecer á veciñanza de Betanzos e de toda a comarca das Mariñas
unha alternativa de transporte público, colectivo e ecolóxicamente sustentável, que sustituíse o automóbil privado, máis contaminante e, na maior parte dos casos, máis caro. A pesar de todas estas iniciativas e denuncias públicas, non observamos nos gobernos estatal, galego ni municipal unha intención e unha aposta clara por favorecer este tipo de transporte, xa sexa por estrada, xa sexa por vía ferroviaria. Por canto antecede, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita do Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, solicitar ao Estado que reserve orzamentos para mellorar o servicio ferroviario en Betanzos e na nosa comarca, concretamente para a modernización do trazado ferroviario entre Ferrol e A Coruña, completando a electrificación e a dupla vía. Construción do bypass de Infesta para favorecer o emprego do ferrocarril en toda a zona urbana A Coruña-Ferrol, acurtando tempos de viaxe entre as dúas cidades e articulando a comunicación entre os diferentes concellos da nosa comarca. Apertura de novo da estación apertura de novo de estacións como a de Betanzos para dar cobertura aos principais núcleos de poboación e habilitación de zonas de aparcamento gratuito nas súas proximidades. Deseño de frecuencias e horarios adaptados ás necesidades das usuarias, nomeadamente traballadores e estudantes, deseñando uns horarios útiles para as usuarias. Segundo, demandar da Xunta de Galiza que asuma todas as competencias en materia de ferrocarril interior. A creación dunha operadora ferroviaria pública galega para pôr en marcha un servizo de trens de proximidades, recuperando as liñas abandonadas, mantendo e aumentando liñas, frecuencias e paradas, e creando novos apeadeiros en zonas de crecemento poboacional. Que o tren sexa considerado un servizo público básico, universal e económicamente sustentável. Terceiro, instar á Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galiza a mellorar as frecuencias e horarios das liñas de autobuses e ofrecer todos aqueles servizos que sexan necesarios para permitir unha correcta conectividade entre Betanzos, A Coruña e Ferrol. Cuarto, instar á Conselleira de Infraestructuras e Mobilidade da Xunta de Galiza a retomar as conexións entre Betanzos e os campus universitarios da Coruña e de Ferrol para permitir os desplazamentos diarios do estudantado betanceiro. Quinto, instar ao goberno local a estudar a posibilidade de establecer servizos de autobuses entre a cidade e os polígonos empresariais da contorna. Sexto, facultar á alcaldía e á concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, nos entendemos pois que antes de abordar este tema, pois tamén compre facer un diagnóstico da situación da mobilidade en Betanzos, non? Porque só desde esa análisis seria podemos propoñer solucións útiles. Betanzos é unha cidade cunha posición xeográfica estratégica, unha localización que debería de permitir unha alta conectividade tanto para desplazamentos laborais, educativos, económicos, pero, por desgracia, a realidade é xusto a contraria e temos que dicir, desgraciadamente, que a dependencia do vehículo privado, do coche, para os veciños da nosa cidade é prácticamente total. E isto prodúcese por tres problemas estruturais claros. En primeiro lugar, a ausencia dun sistema ferroviario de proximidade funcional. A liña Coruña-Ferrol presenta déficits históricos, trazado obsoleto, falta de electrificación, tempos de viaxe pouco competitivos e, sobre todo, unha ausencia total de planificación como servicio de proximidade. Non hai frecuencias adaptadas á demanda real, nin unha integración co resto de modos de transporte. En segundo lugar, o sistema de transporte por estrada, que tampouco está a responder ás necesidades actuais.
As conexións por autobús, especialmente cara a Coruña, presentan problemas recorrentes que afectan diariamente á vida de moitos veciños. Retrasos, supresións puntuais do servizo, modificacións de horarios e unha evidente falta de capacidade en horas puntas, con autobuses que chegan completos e deixan persoas tiradas nas paradas. E esta non é unha situación nin casual nin puntual, está directamente relacionada co cambio de modelo concesional impulsado pola Xunta de Galicia hai uns anos, que reestructurou liñas, frecuencias e operadores en lograr adaptar o servizo á demanda real existente. O resultado foi unha perda de fiabilidade e, sobre todo, de calidade, peor coordinación entre líneas, menor flexibilidade operativa e dificultades para garantir a puntualidade. Ademais, existen problemas de planificación técnica que son evidentes. Hai frecuencias que son insuficientes nas franxas de maior demanda, ausencia de reforzos estables en horas puntas, escasa adaptación aos horarios laborais e académicos e unha débil integración co resto do sistema de transporte. Todo isto provoca que o autobús deixe de ser unha alternativa competitiva frente ao vehículo privado. E o máis preocupante non é isto, sino que despois dunha leve melloría que se percibiu en determinados momentos nos últimos meses, estamos vendo novamente unha recaída nas incidencias, o que evidencia que o problema estrutural segue sen resolverse. En terceiro lugar, evidenciase unha falta de planificación da mobilidade a nivel comarcal. Betanzos non pode analizarse de maneira illada, forma parte dunha rede de relacións coa comarca das Mariñas, cos polígonos industriais e cos campus universitarios da Coruña e de Ferrol. A inexistencia de conexións específicas e coordinadas con estes puntos limita as oportunidades laborais e tamén formativas dos nosos veciños. Este é, polo tanto, o verdadeiro problema. Non falamos só de infraestructuras, sino dun sistema de mobilidade que está desartellado, é pouco fiable e, sobre todo, que é incapaz de competir co coche. Esa é a realidade. E a partir deste diagnóstico, pois nós entendemos que o primeiro que temos que facer é clarificar as competencias, non? Cada un ten as súas responsabilidades. O ferrocarril depende do Estado, e aquí pois debemos de ser claros, non existe unha aposta decidida polo tren convencional nin polos servizos de proximidade en Galicia. Anuncios recentes, vía Twitter, que é o que llevai o ministro de Transportes, pois anunciaba un apeadeiro en Valga. Un anuncio como este non fai máis que evidenciar unha política de actuacións illadas, sen unha visión de conxunto nin unha estrategia global de mobilidade ferroviaria que vertebre o territorio galego. No transporte por estrada, pois a responsabilidade, como todos sabemos, recae na Xunta de Galicia. E nese ámbito, o que estamos vendo é unha xestión claramente deficiente. Un modelo concesional que non está a garantir un servizo de calidade nin adaptado á demanda real da veciñanza, como xa comentamos anteriormente. E que podemos facer no ámbito municipal? Pois nós entendemos que o noso papel debe ser o de analizar necesidades concretas, propoñer solucións complementarias, pero, sobre todo, exercer presión institucional para que as administracións competentes cumpran coas súas obrigas e den un servicio axeitado á veciñanza. E é aquí onde nós queremos facer valer a nosa posición independente, porque nós non dependemos nin dunha sigla estatal, nin dunha sigla autonómica, o que nos permite dicir o mesmo hoxe que mañán, goberne quen goberne. Permítenos exixir ao Estado máis investimento ferroviario sin mirar quen está no Ministerio e exixir á Xunta un servizo de autobús digno sin importar quen goberne en San Caetano. E iso é o que imos a seguir facendo. Betanzos precisa un sistema de transporte público útil, coordinado e fiable. Precisa frecuencias adaptadas ás persoas traballadoras, aos estudantes, conexións reais cos centros de actividade empresarial e unha planificación que entenda a cidade dentro da súa comarca. Non podemos seguir sendo un territorio de paso mal conectado. Temos potencial, temos a localización perfecta e temos demanda. O que falta é que as administracións estean á altura. Repito, desde a nosa independencia, seguimos reivindicando con firmeza e sen concesións un Betanzos mellor conectado, máis accesible e con oportunidades reais para os seus veciños. Nesta primeira intervención, nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nesta moción entendemos que se mesturan cuestións distintas, inda que se falamos de transporte, que afectan a diferentes administracións. Por lo tanto, nos gustaría poder votar por puntos, se é posible. Estamos de acordo na maioría dos puntos, nos parecen axeitados. No primeiro punto, el solicitar ao Goberno Central as melloras no ferrocarril, estamos totalmente de acordo, pero no punto 2,
que a Xunta asuma as competencias do Ferrol, pois nos parece algo económicamente inviable. Viable son as fantasías clásicas pois do Bloque, non? Nos demais puntos, pois no tema de transporte de autobús entre Betanzos e A Coruña hai moitos servicios diarios, uns 62 en cada sentido, especialmente concentrados a primeira hora da mañá e ao mediodía para adaptarse aos movimentos de maior demanda. En cambio, a concentración en Ferrol ten menos servicios, os 9, pero tamén están repartidos ao longo do día para cubrir as principais necesidades. En xeral, a oferta de transporte non é ampla, senón que está pensada para axustarse aos movimentos nos que máis xente viaxa. Ademais, o uso da liña de Ferrol foi aumentado nos últimos anos. Por outra banda, a Xunta de Galicia está a traballar cos concellos para mellorar a conexión cos campus universitarios da Coruña. Actualmente estas melloras están en estudio buscando solucións equilibradas que teñan en conta a demanda, a viabilidade e a sustentabilidade do sistema de transporte. Estamos de acordo totalmente en que hai deficiencias serias, porque os veciños se queixan, e todos somos conscientes delo, e por suposto nos parece correcto el instar a Xunta de Galicia a que mellore o servicio. Eso non hai dúbida. E por suposto, o último punto, pois no que se fala de que o Concello de Betanzos propoña melloras, pois por suposto é algo que nos afecta directamente que podemos facer nosotros. Mais nada esta primeira intervención. Moitas grazas, voceiro socialista. Ben, nada, pois dende o Grupo Socialista nada, simplemente manifestar o que vimos manifestando en multitude de ocasións, sempre que algún grupo político, independentemente de quen sexa, pois traia a este pleno da corporación calquera proposta que vaya na liña de mellorar a vida dos nosos veciños e das nosas veciñas. E o facemos porque estamos convencidos e comprometidos cos veciños e cas veciñas de Betanzos. Non nos fai falta ser independentes para reclamarlle ao Goberno da Nación melloras aos nosos veciños, simplemente temos que ser consecuentes con quen estamos a representar e con quenes estamos a defender, que son os veciños e as veciñas. E a modo de brincadeira, como decía pois un ex compañeiro de corporación, vostede non é independiente, vostede non é escrito porque abandonou o seu grupo de orixen. Eso tamén pois o debe de ter claro. Sobre o que nos di a moción, pois dende a alcaldía, non, en multitude de ocasións está sendo e é habitual, pois demandarlle a Xunta de Galicia pois a mala xestión do transporte por estrada, demandarlle ao Goberno do Estado a falta de aposta polo ferrocarril en Galicia durante anos e seguir demandando a ausencia de servicios de proximidade que conecten Betanzos coa Coruña, con Ferrol, cos campos universitarios ou cos polígonos industriais. Día tras día, a alcaldesa o está a facer. Cada vez que un veciño ou unha veciña chama ao Concello de Betanzos, cada vez que podemos comprobar que quedan tirados e tiradas nas paradas, pois dende o goberno local se actúa e se trata de trasladar e de facer presión para que esta situación mude. Evidentemente, toca dous aspectos esta moción, que é o aspecto do ferrocarril e o aspecto da mobilidade por estrada en transporte colectivo. Este grupo vai apoiar as dúas peticións, se voten de forma separada, conxunta ou como sexa, que nos dá exactamente igual, e nos lle demandaremos ao Goberno do Estado o que é necesario para Betanzos. E no tocante ao ferrocarril, pois é claro, partimos dunha liña construída no ano 1913 que ten uns 40 km de largo, un trazado sinuoso, está sin electrificar nun só sentido, e que fai que esos 42 km, pois no mellor dos casos, a un veciño ou veciña lle leve 38 minutos o viaxe, cando no seu vehículo particular pois lle leva 31 minutos. Evidentemente, non podemos seguir así, estamos en pleno século XXI e o que se merecen os veciños e as veciñas de Betanzos pois é un transporte por ferrocarril digno. Tamén é certo, partíamos de orzamentos do Estado pírricos que destinaban todos os anos de forma periódica e habitual 100.000 euros para o famoso estudio do bypass, e cada vez que se demandaba nesta corporación instar ao Goberno do Estado a que incrementase esa dotación, pois sempre atopábamos o voto en contra do Partido Popular cando gobernaban en Madrid, e cando pasamos a gobernar o Partido Socialista, unha das primeiras mocións que presentaron foi que se dotase en condicións a partida presupostaria para a construción do bypass. Pois iso é un compromiso, esa dotación está comprometida, está anunciada un investimento de 28,9 millóns de euros para construir un tramo de 1,6 km e que levará no seu trazado pois dous viadutos. Superou xa o trámite medioambiental, a construción dese bypass, e agora está logo das alegacións públicas e transparentes en proceso de resolución das mesmas, principalmente alegacións presentadas por
polo Concello de Bergondo e polos veciños e veciñas da zona de Cortiñán, que son os máis afectados. Polo tanto, no momento que o Ministerio de Transportes resolva esas alegacións, poderá licitarse esa infraestructura, que costa cerca de 30 millóns de euros, pero que evidentemente non vai a resolver o problema existente. O problema resolvese mudando esa liña do ano 1913 por unha liña moderna electrificada e de dous sentidos. Pode ser unha utopía a día de hoxe, pero temos que loitar todos e todas para que así sexa. Polo tanto, a situación é mellor, pero moi afastada de onde debe de estar. Polo tanto, nós vamos a seguir insistindo en que eso se mellore. Sobre o estudo de cercanías, pois sí, é un anuncio do Goberno do Estado. Houve unha moción presentada polo Partido Popular instando ao Goberno do Estado a que incluya Betanzos nese estudio de cercanías e evidentemente o apoiamos porque así debe de ser. Pero se falamos agora do servicio de transporte por estrada, pois pasou algo a inversa do que pasou co transporte por ferrocarril. Partíamos dun servicio que funcionaba, dun servicio no que todos os veciños e todas as veciñas de Betanzos sabían as frecuencias e os horarios no que podían acudir a Coruña, a un novo modelo concesional que fixo que todas as rutas do transporte metropolitano de Galicia estén operadas por únicamente tres grandes operadoras, por tres grandes empresas que provocaron que todas esas pequenas empresas locais que estaban a levar a cabo esas rutas que funcionaban desapareceran ou foran absorbidas, que trouxo como consecuencia a precariedade laboral dunhos traballadores e dunhas traballadoras que levan denunciando que se lles actualice o convenio colectivo dende fai anos, que levan denunciando xornadas intempestivas de 8 horas sobre o volante sin poder baixar a facer as súas necesidades, porque senón xa levan un retraso e non poden cumprir cos horarios e, sobre todo, e non menos importante, os veciños e veciñas, que o pudemos comprobar aínda a semana pasada, porque o problema, lonxe de arrancharse, empeorou, que quedan tirados nas paradas, que os servicios se suspenden sin ningún tipo de explicación, que chegan tarde cando chegan aos seus postos de traballo, que chegan tarde cando chegan ás citacións médicas ou que chegan tarde cando chegan aos seus centros de estudo. Polo tanto, este sistema é totalmente insostible. Eu estou seguro que cando licitou a Xunta de Galicia o contrato, evidentemente, espero que non quixeran que o resultado fose o o que estemos a suceder, pero de sabios é ratificar. O que teñen que facer dunha vez por todas é licitar un novo servicio que contemple todas estas anomalías e que as resolva dunha vez por todas. Non pode ser que un veciño e veciña de Betanzos teña que facer a triquiñuela de ir a Saavedra Meneses para coller ali o bus porque sabe que cando chegue á parada pois xa vai estar cheo, porque xa ven cheo de miño e vai quedar na terra. Polo tanto, este servicio non se pode dar, porque hai moita xente que depende única e exclusivamente do transporte metropolitano por estradas, porque non ten outro medio no que acudir a unha citación médica. E para máis Inri, o Concello de Betanzos paga ao ano uns 35.000 euros á Xunta de Galicia para que todos estes veciños e non veciños de Betanzos que collan o autobús nas nosas paradas, ese billete lle salga máis barato, pero ten que pagar o Concello de Betanzos cos impostos de todos os veciños e de todas as veciñas. Por lo tanto, se estamos a facer ese tipo de esforzo económico dende o Concello, que quen o está facendo realmente son os nosos veciños e veciñas, pois polo menos que teña un servicio digno e un servicio que non os deixe tirados nas paradas. Por lo tanto, volvo a reiterar que o voto deste grupo de goberno vai a ser favorable e que demandaremoslle dende Betanzos ao Goberno Central e a Xunta de Galicia en que esta situación ten que mudar e mellorarse dunha vez por toda. Nada máis nesta intervención. Moitas grazas. Voceiro nacionalista, disculpe, ten a palabra. Ben, a necesidade de melloras no transporte público na nosa comarca é en toda a área que une a Coruña con Ferrol, é compartida polo conxunto da veciñanza e, cando menos, na teoría, por todos os grupos políticos. Desde o Bloque Nacionalista Galego levamos anos, mesmo décadas, trasladando ao Estado
e a Xunta de Galiza, as administracións competentes nos servizos de autobuses e tren respectivamente, estas demandas, tanto a nivel de infraestructuras como de frecuencias e de calidade dos servizos. A día de hoxe temos un tren completamente obsoleto, onde non se fixo ningunha mellora na liña desde que se inaugurou. As dúas estacións de ferrocarril de Betanzos pechadas. Non temos servizo de cercanías, un servizo que algúns pensan que estamos soñando, que son cousas fantásticas. Eu creo, e dentro do BNG creemos que soñar é bon. Soñar é bon para intentar ver máis alá do que temos e intentar mellorar os servizos para todos os veciños e veciñas. O servizo de autobuses acumula queixas continuas das persoas usuarias pola falta de frecuencias, pola falta de prazas. Carecemos de estacións de autobuses ou de información nas marquesinas dos horarios e tempos de espera. Seguimos soñando. Que ben sería saber que retraso leva o autobús, se vai aparecer ou non vai aparecer, en vez de deixar a xente colgada nas paradas. En definitiva, a día de hoxe, vémonos forzados a ter coche particular para desplazarnos entre os diferentes concellos da comarca, para ir ás parroquias aquí mesmo, en Betanzos. Que ben, seguimos soñando. Como nos gustaría poder visitar as distintas parroquias sin ter que depender do coche particular. Os polígonos a traballar ou os centros educativos ás cidades da Coruña e Ferrol. Desde o Bloque Nacionalista Galego traemos esta moción para insistir na necesidade das melloras destes servizos para que poidan ser usados con normalidade pola nosa veciñanza, sin ter que seguir soñando neso. Non imos aceptar que se vote por puntos, porque nós si creemos en que se aposte por un ferrocarril de proximidade, de cercanías dentro de Galiza, e quen ten a potestade para poder facelo, quen debería ter a potestade para poder facelo, debería de ser a Xunta de Galiza. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois comparto moitas das afirmacións que acaba de facer o señor González. A verdade é que me parece moi interesante eso que acaba de dicir. Soñar é bo, e non sei, a min instintivamente se me acaba de ir a cabeza cara aí, os irmáns García Naveira. Se eses dous homes non soñasen, igual Betanzos non era como é agora, pois é a realidade. Eu imagino que cada un dos que estamos aquí nos presentamos a unhas eleccións, soñamos con ver ese Betanzos que nos reflexamos no programa electoral. Claro que soñar é bon, e sin soñar con algo mellor non se van a conseguir eses obxectivos. Moi interesante o que acaba de comentar. No relativo pois a este tema pois está máis que debatido, non é a primeira vez que ven a este salón de plenos e nos entendemos que a única solución é que cada administración asuma as súas competencias. E nós, como Concello, pois temos que escoitar aos veciños, que analizar, que propoñer esas solucións, pero sobre todo que facer presión política. Non me vou a resistir a responderlle a brincadeira, pero máis que nada, pois eu considero-me independente porque actúo con independencia, pero bueno, vamos a deixar como non adscritos, polo menos ata dentro de 390 días. Logo xa veremos o que pasa. O que sí que lle recoñezo que eu comparto o desexo que manifestou a voceira do BNG no debate da primeira moción. Nós tamén queremos ser goberno. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceiro popular. A votación por puntos indicar que estamos de acordo na maioría dos puntos, excepto neste punto 2, porque entendemos que non é algo inviable, polo tanto, o noso voto será a abstención. Mais nada. Moitas grazas, voceiro socialista.
Nada, insistir no que no comezo da miña intervención, non, que sempre que se traia a esta sesión do Pleno algunha iniciativa que poña no centro das políticas aos veciños e as veciñas de Betanzos, pois van a topar o voto favorable deste grupo de goberno. E coincidimos plenamente en que temos que seguir insistindolle a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado en que aposte de forma decidida e definitiva dentro das súas competencias, uns pola xestión do transporte ferroviario e os outros que melloren a xestión do transporte por estradas. Sobre un inciso sobre os acordos e sobre a mesa de mobilidade que propoñen, nos nunha moción similar propuxéramos que se incluíra o Consorcio de Transportes Metropolitano, as concesionarias, a Xunta e colectivos veciñais e que tivera un calendario trimestral, pero non temos ningún tipo de inconveniente en apoialo tal cual está. Simplemente aquela mellora naquel momento pois ia dirixida a que esa mesa fose unha mesa áxil, útil e que fose total que actuase con total transparencia e independencia. Nada máis que engadir. Falaba dunha moción anterior, non se preocupen. Ben, antes de... rematou o debate, non sei. Antes de pasar á votación, gustaríame decir dúas cousas moi concisas. Por unha parte, que en todas as xuntanzas que como alcaldesa, cando se nos convoca a Dirección Xeral de Mobilidade a todos os concellos da área metropolitana, en todas falamos de que ese servizo tamén de servizo aos polígonos, como pode ser o de Bergondo, como poden ser os polígonos que hai na propia cidade da Coruña, aos que acuden moitos traballadores e traballadoras desta comarca e de outros concellos dos que se engloban na área metropolitana. É algo que non ten éxito. Polo de agora, insistiremos porque soñamos con iso. Decir tamén que si é verdade que a Dirección Xeral de Mobilidade parece ser que está a traballar na conexión cos campos universitarios, pero é verdade que nesa xuntanza na que se falou deso só estaban os concellos, por así decir, do primeiro cinto arredor da cidade da Coruña. Betanzos non foi convocada esa xuntanza e creemos que deberíamos estar tamén, porque tamén os estudantes e as estudantas do segundo cinto e de máis alá pois acuden aos mesmos campos universitarios e teñen dereito a ter unha conexión axeitada tanto cos campus da Coruña como co campus de Ferrol, evidentemente. En tren tamén, en autobús tamén. Aclararlle ao voceiro socialista que falaba da semana pasada, é verdade, pero é que onte o autobús das 8:24 non pasou. Simplemente non pasou. Non se retrasou, non chegou cheo, non pasou. Entón, temos un problema serio. Esa planificación da que fala, e ten toda a razón do mundo, témola máis que estudada, porque ao Concello acuden pois moitos veciños e veciñas que se ven prexudicados. Eu ofrecínme a explicar á Dirección Xeral de Mobilidade cales serían, se non están dispostos a facer unha nova licitación, pois cando menos a distribuir de outro xeito as 62 frecuencias que temos coa Coruña, que creo que os concellos sabemos perfectamente onde están habendo os problemas. Dende logo, o Concello de Betanzos, esta alcaldía, este equipo de goberno, sabémolo. Eu podo decir con pelos e señais onde estamos fallando. E se non pode haber máis de 62 frecuencias, pois haberá horas en que son menos necesarias, entre comillas. Eu expliquei moitas veces
que se unha persoa pois ten dificultades, non sei, pois para ir ao cine, pois non é o mismo que teña dificultades para chegar ao seu posto de traballo, para chegar ás súas clases, para chegar a unha cita médica, polo que o mellor leva meses e meses esperando e que non pode ter a dúbida de se vai haber ou non autobús, se vai a chegar a tempo ou non, e ao final non sería o primeiro veciño ou veciña de Betanzos que colle un taxi por medo a non chegar. É só decir que si é verdade que cando levanto o teléfono para chamar a Dirección Xeral de Mobilidade me collen o teléfono, aínda que non se resolvan, é verdade, teño tamén que decilo, as circunstancias que traslado, e vou a decir que na última conversa temos de novo o compromiso que o anterior director xeral non cumpliu, pero teño o compromiso da directora xeral de Mobilidade de situar na parada principal de Betanzos, que é na Praza do Campo, esa pantalla que nos informe dos retrasos ou de polo menos canto falta para que pase un autobús por Betanzos, que sería moi útil para esas persoas que como mínimo teñen dúbidas de se virán o autobús ou non e poderán chegar ou non a unha cita médica ou a traballar. Ou avisar, se se suprime un autobús, como onte ou a semana pasada, avisar de que non vai a pasar. A ver, eso non é a solución, pero mitigaría algún problema. Dende logo, creo que este equipo de goberno pode ter moitos defectos, señor concelleiro non adscrito, pero creo sinceramente que non temos o de non pedir para Betanzos o que creemos que é bo para Betanzos a todas as administracións, goberne quen goberne. Hai unhas semanas houbo unha chegada a Betanzos dunha plataforma que defende o transporte por ferrocarril entre Ferrol e A Coruña. Varios membros desta corporación estivemos a recibilos na estación de Betanzos, subimos ata esta plaza apoiando esa demanda e estivemos concentrados nesta plaza apoiando esa demanda. Eu, socialista orgullosa e recoñecida, estiven demandando do goberno central o que Betanzos e todo o que supón a liña Ferrol-Coruña supón e merece. Que dende logo ten décadas de retraso. Estou totalmente de acordo. Ben, pois entendo que non aceptan o que lles pediu o Partido Popular, por tanto, señor secretario, que se someta a votación esta moción, tal e como se presentou. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, pois esta moción queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, dos concelleiros non adscritos e do Grupo Socialista e a abstención do Partido Popular. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto 8, a moción do BNG sobre a contra a criminalización das baixas laborais polo Goberno da Xunta de Galicia. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas, boa noite a todas. Recentemente, no marco do debate sobre o Estado da Nación, o presidente da Xunta de Galiza, Alfonso Rueda, presentou como principal medida en materia laboral unha proposta dirixida a endurecer o control sobre as baixas por incapacidade temporal. Esta iniciativa, lonxe de abordar as causas estruturais da precariedade ou da saúde laboral, supón un ataque directo aos dereitos da clase traballadora galega. A proposta do Partido Popular parte dunha premisa insultante: situar o foco da sospeita sobre os traballadores e traballadoras, cuestionando a súa honestidade e tratando o persoal médico como cómplice de prácticas fraudulentas. Esta visión ignora deliberadamente a realidade estatística do noso país, que desmonta calquer teoría sobre o abuso da incapacidade temporal. Galiza sitúase como segunda comunidade autónoma co índice máis baixo de baixas laboral do Estado, 27 por cada 1000 afiliados fronte a 40.
O problema en Galiza non é o absentismo inxustificado, senón a xestión sanitaria deficiente e unha precariedade laboral alarmante que se manifesta nos seguintes puntos. A siniestralidade laboral. Galiza lidera sistemáticamente as estatísticas de accidentes de traballo con cifras dramáticas como os 43 mortos rexistrados o ano pasado. Colapso da sanidade pública. Se as baixas teñen unha duración maior no noso país é debido ás listas de espera e ao desmantelamento da atención primaria especializada que atrasa inevitablemente diagnósticos e tratamentos. Privatización encuberta. Esta proposta pretende utilizar o colapso sanitario como excusa para derivar competencias e recursos cara ás mutuas, debilitando aínda máis o sistema público de saúde. Criminalizar a quen padece unha enfermedade ou sufre un accidente laboral é socialmente impresentable. O que cumple non é perseguir os doentes, senón reforzar o persoal sanitario e mellorar as condicións de seguridade nos centros de traballo. Por todo cuanto acontece, dende o BNG solicitamos a adopción dos seguintes acordos. 1. A Corporación do Concello de Betanzos a amosar o seu rexeitamento á proposta irresponsable da Xunta de Galicia de endurecer e dificultar o acceso ás baixas laborais por considerar que criminalizar de xeito injustificable a clase traballadora. 2. O Pleno do Concello de Betanzos solicitarlle á Xunta de Galiza que pida desculpas públicamente ás traballadoras e traballadores galegos polas acusacións intoleráveis de fraude e absentismo vertidas desde o presidente do Goberno galego. 3. O Pleno do Concello de Betanzos instar á Xunta de Galiza a reforzar de xeito inmediato o persoal da sanidade pública, especialmente en atención primaria, como medida imprescindible para garantizar unha atención rápida e eficaz que reduza os tempos de recuperación das doenzas laborais. Abandonar calquera estrategia de privatización da xestión da saúde laboral a través das mutuas, por ser unha deriva vulnerable para o sistema público e os dereitos laborais. Incrementar as políticas de prevención de riscos laborais e a vixilancia sobre a siniestralidade para frear o elevado número de accidentes e mortes no traballo en Galiza, unha situación que resulta insustentável. 4. Dar traslado destes acordos ao Goberno da Xunta de Galiza e aos grupos parlamentarios con representación no Parlamento de Galiza. E 5. Facultar a alcaldía e concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas foren necesarias para cumprir estes acordos. Nada máis. Grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Yo, como empresario que fui, tuve casos de toda índoles. Unos razonables, otros menos. Estamos de acuerdo que el Servicio Público de Salud apoya al trabajador cuando está de baja, con todos sus medios. Pero como también entendemos que tiene que haber un organismo que regule estas bajas y su duración. Compartimos parte de los acuerdos de esta moción, otros nos parecen excesivos. Aún así, vamos a apoyar la moción. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Dende o noso grupo non podemos apoiar esta moción porque parte dun diagnóstico equivocado. Ninguén está a cuestionar o dereito á baixa laboral. O que se está a facer dende a Xunta é abordar o problema real do asentismo laboral, que ten un impacto económico e social moi relevante en Galicia. Fronte ao discurso alarmista do BNG, os datos amosan que o gasto sanitario medrou na nosa comunidade significativamente nos últimos anos. Os tempos de espera están por debaixo da media estatal e os sinistros laborais levan unha tendencia á baixa, aínda que sexa moi mellorable. Ademais, estánse impulsando medidas para mellorar a xestión das baixas, reforzar a prevención e avanzar no diálogo social cos axentes implicados. O obxectivo da Xunta non é criminalizar, senón mellorar a xestión, reducir abusos e garantir que o sistema sexa sustentable. Para isto crearánse unidades especializadas, contarase coa colaboración das mutuas para axilizar procesos e reforzarase a prevención de riscos laborais, todo en beneficio de pacientes e profesionais. Nós, por responsabilidade, non podemos apoiar unha moción que desvirtúa esta realidade, polo tanto, o noso voto será en contra. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, primeiro, en relación coa moción que presenta hoxe o Bloque Nacionalista Galego, o Grupo Municipal vai a votar de maneira favorable.
porque, baixo o noso punto de vista, aquí non estamos só ante unha discusión sobre as baixas laborais. O que realmente está en xogo é como se están interpretando os problemas do noso sistema sanitario e que respostas se están propoñendo desde a Xunta de Galicia. Desde o noso punto de vista, o enfoque é claramente insuficiente. Estáse poñendo acento no control das baixas, pero non se están abordando as causas reais que explican a súa duración. Esas cousas teñen que ver fundamentalmente con funcionamento do sistema sanitario público galego. Falamos de demoras en probas diagnósticas, de atrasos nas consultas con especialistas, de dificultades para acceder a tratamentos de rehabilitación en tempo. Cando o sistema non responde coa rapidez necesaria, as enfermidades prolónganse, agrávanse e, en moitos casos, cronifícanse. E iso tradúcese inevitablemente en baixas máis longas. Por tanto, pretender reducir esta realidade reforzando únicamente os mecanismos de control sen actuar previamente sobre estas causas non só resulta insuficiente, senón ineficaz. Ademais, este enfoque introduce un elemento que nos preocupa, porque sen decirlo de maneira explícita, acaba trasladándose unha idea de desconfianza cara ás persoas que están de baixa, como se fose necesario poñelas baixo unha maior sospeita. E iso non contribúe nin a mellorar o sistema nin a garantir os dereitos. Hai tamén outro aspecto relevante neste debate, que é o papel que se lle quere dar ás mutuas. Compre lembrar que son entidades de natureza privada e que non poden sustituir a función clínica e avaliadora do sistema público. Calquera desplazamento do control das baixas cara a estruturas alleas ao Servizo Galego de Saúde pode supoñer unha externalización de funcións e unha perda de garantías para as persoas traballadoras, ademais de afectar a independencia dos profesionais sanitarios. Todo isto prodúcese nun contexto que non podemos ignorar. Un sistema sanitario tensionado, cunha atención primaria con elevada presión asistencial e un persoal que en moitos casos segue sufrindo inestabilidade. Hai profesionais, moi cercanos a moitos de nós, que encadenan contratos de curta duración, que dependen de chamamentos e que non teñen a continuidade necesaria. Esa realidade tamén forma parte do problema e condiciona o funcionamento do sistema. Desde o Grupo Municipal Socialista defendemos que as baixas laborais non son unha realidade clínica, regulada e baseada en criterios médicos e non poden ser tratadas como un problema en sí mesmo nin confundidas co absentismo. O que compre é actuar sobre as causas, reforzar o sistema sanitario público galego, reducir as listas de espera, mellorar os tempos de resposta e garantir medios suficientes para o Servizo Galego de Saúde, así como preservar a independencia clínica dos nosos profesionais. Por todo isto e porque esta moción sinala correctamente a necesidade de defender as persoas traballadoras do sistema público galego de saúde, o Grupo Municipal Socialista vai a votar a favor. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Pois como ben comentou o compañeiro do equipo de goberno, o problema non son os traballadores. Non se pode criminalizar que un traballador este de baixa por unha doenza. O problema é que o Sergas non funciona, que está saturado, que hai 380.000 persoas en lista de espera do Sergas esperando a ser atendidas, que tachen de defraudadores aos médicos e aos especialistas que tramitan ese tipo de baixas. Entendo que ningún profesional daría unha baixa se non fose xustificada e a solución non é perseguir os traballadores, como ben comentaba o compañeiro. A solución é dotar o noso sistema sanitario de medios e de probas diagnósticas para que se axilicen esos trámites, non privatizar a través das mutuas que non van a garantir a mellora das enfermidades dos traballadores. O dereito á saúde e á protección non pode ser cuestionado nin recortado por cuestións administrativas arbitrarias, de ningunha maneira. A Xunta ten que garantir unha xestión transparente e xusta e respetuosa cos dereitos dos traballadores. O problema, volvo a insistir, como ben decía o compañeiro, esa siniestrabilidade laboral que temos na Galiza polos traballos precarios que temos e ese colapso da nosa sanidade pública. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non escrito.
Yo creo que tenemos que defender al empresario y al trabajador. Muchas veces la mentalidad del trabajador es el jefe ya gana bastante, pero no piensan en las muchas noches que ese jefe pasa sin dormir, para defender su empresa y al mismo tiempo a sus empleados. Nada más. Moitas grazas. Voceira popular. Voceiro, silencio. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Pois queda aprobada co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego, dos concelleiros non adscritos e do Partido Socialista e o voto en contra do Partido Popular. Punto seguinte. O punto 9, a moción do concelleiro non adscrito relativo ao impulso de programas de formación adaptados ás necesidades do tecido productivo de Betanzos. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. El acceso al empleo y a la formación adaptada a las necesidades reales del tejido económico es uno de los retos fundamentales a nivel local. En este sentido, el papel de las administraciones públicas resulta clave a la hora de facilitar oportunidades y conectar formación con la realidad laboral. En los últimos meses, a través del contacto directo con empresarios, autónomos y profesionales de distintos sectores de Betanzos, se nos trasladó una preocupación común: la dificultad de encontrar personal calificado en determinados ámbitos. Se trata de una realidad que afecta a diferentes actividades económicas y que en muchos casos limita su desarrollo y continuidad. Al mismo tiempo, existen personas en el municipio, especialmente chicos y personas en situación de desempleo, que podrían acceder a estas oportunidades laborales se encontraran con una formación más adaptada a las necesidades actuales del mercado. Betanzos cuenta con experiencia en la puesta en marcha de programas de formación y empleo, como en su día fue la Escuela Taller, o los actuales talleres que han demostrado ser unas herramientas útiles. Sin embargo, la oferta formativa existente se encuentra en la actualidad más concentrada en determinados ámbitos, como el sociosanitario, sin abarcar otras áreas donde también existen demanda. Hace falta también diferenciar esta propuesta con otros modelos de formación reglada, como la formación profesional, que cumple una función fundamental, pero que por su duración y estructura no siempre permiten dar respuesta a la demanda inmediata de determinados sectores. En este sentido, se considera necesario complementar esta formación con iniciativas más flexibles, prácticas y de menor duración, orientadas a facilitar una rápida incorporación al mercado laboral en función de las necesidades reales detectadas en el municipio. No se trata de establecer una lista cerrada de sectores, sino de impulsar un proceso de detección y planificación que cuente con la participación de los propios profesionales, empresas y autónomos de Betanzos, en coordinación con las distintas administraciones competentes. De este modo, el Ayuntamiento puede jugar un papel activo, impulsor y coordinador de iniciativas de formación para el empleo, favoreciendo tanto la inserción laboral como el desarrollo económico local. Por todo lo expuesto, traemos al Pleno los siguientes acuerdos. Primero, realizar un proceso de consulta con el tejido empresarial profesional de Betanzos con el objetivo de identificar las necesidades reales de personal calificado en los distintos sectores. 2. Promover, en colaboración con las administraciones competentes, Xunta de Galicia, SEP y otras, la puesta en marcha de programas de formación y empleo adaptados a las necesidades detectadas. 3. Solicitar y promover la participación del Ayuntamiento en programas de formación dual, talleres de empleo e iniciativas similares, ampliando las áreas formativas en función de la demanda existente. 4 y último, establecer canales de colaboración entre el Ayuntamiento y el tejido empresarial local para favorecer la inserción laboral de las personas participantes en los programas formativos. Nada más. Moitas grazas. Voceiro nacionalista. Moitas grazas. Estamos de acordo coa moción que nos traen. Non hai tantos meses, no pasado ano, trouxemos unha iniciativa para reactivar os cursos de formación da nosa Escola Obradoiro. Cursos que desde o Bloque Nacionalista Galego entendemos que deben ir enfocados ás distintas empresas da nosa comarca. De nada nos serve, por exemplo, facer un curso orientado á reparación de cohetes espaciais. Se no tecido empresarial da nosa contorna non hai empresas dedicadas a este tipo de actividade. Nada máis nesta primeira intervención e moitas grazas.
Moitas grazas. Voceira popular. Señora alcaldesa. Ben, dende este grupo estamos de acordo con esta moción. Creemos que é importante mellorar a conexión entre formación e o que realmente necesitan as empresas do noso municipio. Nese sentido, parece ser unha proposta acertada para Betanzos. Agora ben, pensamos que tamén é necesario matizar un pouco a proposta para que sexa realmente útil na práctica. En primeiro lugar, creemos que é importante acotar ben as formacións que se queren impulsar. O Concello, se me equivoco, corrixirme, o Concello non pode abarcar todos os sectores nin ofrecer formación de todo tipo, por iso ten sentido o que propón a moción de facer unha consulta co tecido empresarial que permita saber onde hai máis demanda, priorizar sectores e decidir por que tipo de formación apostar. Ao final non se trata de facer máis cursos, senón facer os que fan falta. Tamén queremos ser claros noutra cuestión importante. O Concello, polo que eu entendo, non decide directamente que formación se fai. Depende das convocatorias da Xunta, principalmente do SEPE. Polo tanto, o Concello ten que estar atento ás convocatorias, que supoño que xa está, e presentar proxectos ben traballados e con posibilidade de sair adiante no noso Concello. Parécenos tamén acertado crear canles de colaboración co tecido empresarial, xa que supoño que toda a formación que se faga debe levar consigo un seguimento da mesma á hora da inserción laboral para saber canta xente atopou traballo, en que sectores e se realmente está funcionando. Pero vamos, que en resumen estamos de acordo ca moción e o noso voto vai ser favorable. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa, boa noite a todos e todas. Ben, unha vez lida a exposición de motivos desta moción e tamén os acordos, nesta primeira intervención compre explicar o traballo que se está a realizar dende a Delegación de Formación e Emprego e argumentar os porqués das diferentes liñas de formación ou escollas que se realizan dende o Concello de Betanzos. O Concello de Betanzos ven liderando nos últimos anos obradoiros de emprego duais e de garantía xuvenil que repercuten directamente no ámbito sociosanitario. Iso ten a sinxela explicación de que no noso termo municipal e tamén na nosa comarca contamos con institucións adicadas á dependencia tan importantes que precisan de formación e man de obra constante. Por iso, e tras a escoita das persoas responsables das diferentes institucións, o Concello de Betanzos aposta por formar a persoal desempregado nesta rama laboral. Na actualidade, os certificados de profesionalidade que permiten ao alumnado poder habilitarse para traballar nestes espazos ou tamén en axuda no fogar, que tamén a propia empresa do SAF colabora co obradoiro para formar aos alumnos e alumnas, son os seguintes: atención sociosanitaria a persoas dependentes en institucións sociais, atención sociosanitaria a persoas no domicilio e a promoción e intervención socioeducativa con persoas con discapacidade. Este último permite a formación de persoas para traballar, por exemplo, en campamentos de verán organizados por empresas privadas ou institucións públicas, onde se contemple a posibilidade de traballar con persoas con discapacidade nun ámbito social e educativo. É dicir, non teñen por que ser persoas maiores en situación de dependencia, senón tamén nenos e nenas con algún tipo de discapacidade que precisa axuda profesional. A aposta por este ámbito é firme, ligada á alta empregabilidade da propia formación. Na edición 2024-2025 contou cunha empregabilidade plena, onde 18 dos 20 alumnos traballadores conseguiron un contrato de traballo superior aos 4 meses unha vez rematada a formación. E das dúas persoas non empregadas, unha delas quixo seguir formándose no ámbito laboral e desbotou así a inserción laboral inminente. Polo tanto, pode parecer reiterativa a escolla por esta rama laboral, pero entendemos a importancia que ten para o noso Concello ofrecernos domicilios e nas institucións sociais o maior e o mellor dos servizos, conseguindo ademais empregar a veciños e veciñas. Contamos tamén estes últimos anos, e acaba de se nos conceder recentemente, tamén o obradoiro sociosanitario de emprego de garantía xuvenil, onde os requisitos para poder acceder obrigan a ser unha persoa menor de 30 anos e estar en situación de desemprego. Polo tanto, a aposta do Concello de Betanzos por tender man a persoas mozas tamén é unha realidade. Paralelamente a este tema, obsérvase, porén, unha situación moitas veces controvertida na selección de alumnado mozo, non puidendo facer unha correcta selección de alumnado traballador ou derivar tan só 3 persoas por praza para a selección dende a oficina de emprego. Nesta nova edición, recentemente concedida, poderemos realizar unha selección de 5 candidatos ou candidatas por praza, garantindo unha mellor selección de alumnado que concluirá inevitablemente cunha mellor finalización do obradoiro, tanto no contido teórico como na consecución das prácticas nas diferentes institucións ou domicilios. Ben,
Paralelamente a todo o exposto, o Concello de Betanzos non queda aí e tamén se implica dende a Delegación de Xuventude, onde o Grupo de Goberno optou por dar un xiro á programación de actividades e apostou tamén por aquelas que teñen un carácter formativo, coa finalidade de capacitar a mozos e mozas para a súa inserción no mercado laboral. Así, optouse por combinar a tradicional oferta de ocio por unha oferta de formación que fose de utilidade para chegar aos mozos e mozas betanceiras a distintas posibilidades de emprego. Unha das apostas máis claras neste senso foi o curso de carretillas elevadoras, unha formación cunha alta demanda para centros de traballo de diversa índole, empresas de logística, transporte, almacéns, granxas, supermercados, etc. Son moitísimos os sectores que a día de hoxe necesitan persoal cualificado que estea en posesión deste tipo de titulacións. O resultado é que dende a súa posta en marcha e ata a actualidade non deixaron de aumentar as solicitudes ou peticións de prazas para o mesmo. En base a este dato, este ano decidiuse dobrar a oferta dos anos precedentes, realizando 2 edicións do mesmo curso no mesmo ano. Con esta medida capacitouse a 30 persoas para desenvolver o traballo de operador de carretillas elevadoras coas máximas garantías fronte ás 15 prazas anuais que se veñan ofertando nos exercicios anteriores. É moi importante sinalar que esta formación ofrece as máximas garantías, xa que o curso se desenvolve baixo o paraugas da normativa UNE. Esta norma é o estándar español que define os requisitos mínimos de formación para operadores de carretillas de manutención de ata 10 toneladas. O seu obxectivo é asegurar un manexo seguro mediante contidos teóricos e prácticos que garanta a homologación estándar para traballar como carretilleiro. En menos dun mes, tras a súa realización, temos a mozos e mozas betanceiras traballando a día de hoxe en supermercados, distribuidoras de alimentación ou fábricas. No que vai de ano, neste 2026, realizáronse dende Xuventude 2 cursos de carretilla elevadora, ofertándose 30 prazas para 74 persoas preinscritas na formación, con 86% de persoas empadronadas no noso termo municipal. E un curso de grúa mini-dumper, ofertando 20 prazas para as 34 persoas preinscritas na formación, onde prácticamente todos estaban empadroados en Betanzos. Segundo fai constar o informe do técnico municipal, a experiencia indicou que con esta titulación de operador de carretilla, moitos dos alumnos e alumnas obtiveron nun prazo moi breve de tempo emprego, estando todos ou casi todos na mesma empresa dende a súa entrada. Quero mencionar neste punto a capacidade de chegada a persoas migrantes, moitas veces de difícil inserción laboral pola súa situación ou formación. Os cursos, ao contar con escasos días de formación teórica e práctica, e a outorgar a certificación de forma sinxela e gratuita, permitiu que moitos veciños e veciñas migrantes puidesen atopar traballo. Puidemos comprobar a presenza de alumnado con nacionalidade venezolana, peruana, colombiana, cubana, arxentina, dominicana ou marroquí. Pero o equipo de goberno do Concello de Betanzos non quere quedar aí, senón que explora outras vías de formación que parecen axeitadas para insertar laboralmente aos nosos veciños e veciñas. Froito diso, xorde a posibilidade de liderar un programa integral de emprego, comunmente denominado como PIE, que a Xunta de Galicia publicou a última convocatoria a 18 de xullo de 2025. A partir de entón, xorde a posibilidade de estudar se é viable a súa posta en marcha e inicianse conversas con diferentes concellos da nosa contorna para poder darlle forma. Deste xeito, a Delegación de Formación e Emprego visitou os concellos de Paderne, Sada, Coirós, Abegondo, Carral, Bergondo, Culleredo, Miño e Ozacesuras para explicarlles o programa e valorar a súa inserción xunto co Concello de Betanzos. Todos eles, logo do seu estudo particular, accederon a concorrer da man do noso municipio, aportando toda a documentación necesaria para leválo a cabo. Tratábase dunha formación para 100 persoas en modalidades como cociña e restauración básica, asistencia polivalente en barra e sala, actividade no lecer e tempo libre, actividade física para colectivos especiais de terceira idade, conducción de carretillas elevadoras, actividades básicas de logística de almacén, elaboración, preparación e conservación de produtos cárnicos para a súa venda, inserción a informática e competencias digitais básicas para o emprego, entre outras. Finalmente, non foi concedido por parte da Consellería de Emprego, Comercio e Inmigración da Xunta de Galicia o tratarse dun programa de carácter competitivo onde non se acadou unha puntuación o suficientemente alta para a súa adxudicación. Xa cunha bagaxe importante detrás do enorme traballo realizado pasado verán, este ano volveremos a optar por un PIE para o noso Concello e os da contorna, pulindo todos aqueles aspectos que nos permitan acadar esa puntuación. Pese a non poder contar coa súa realización, o traballo serviu tamén para observar as demandas de emprego dos diferentes concellos da comarca.
valorando positivamente a idea de unir as forzas dos diferentes concellos para formar a veciños e veciñas aínda para traballar noutros concellos. E explícome, un concello da nosa comarca pode non ter a necesidade de empregar a persoas nun ámbito determinado, pero ese veciño ou veciña pode desexar desplazarse a outro concello da contorna coa finalidade ou necesidade de insertarse laboralmente. Este PIE é enfocado precisamente para iso, a unar as forzas, instalacións, equipamento, persoal desempregado, demandas empresariais dos diferentes concellos para poder formar a 100 persoas nun período dun ano cunha saída laboral moi alta. Evidentemente, trátase dun programa ambicioso, cunha competitividade alta por outros concellos de maior tamaño, e para o cal se fai necesaria a unión de varios concellos para poder abrir o abano de formacións, pero tamén de persoas desempregadas para poder facer unha selección correcta. Nesa liña seguirá a traballar este equipo de goberno. Xa para rematar, obsérvanse así as 3 vías de formación polas que o Concello aposta, obsérvase todo o traballo feito e o camiño que queda por percorrer, así como tamén a propia realización xa de algúns dos acordos que se plantexan na moción. Sabemos as necesidades reais do persoal cualificado para os distintos sectores, promovemos formacións e programas de emprego da man de outras administracións en base ás necesidades e mantemos un contacto directo co tecido empresarial que nos demanda perfis laborais específicos. Iso sí, unha cousa debe quedar clara, o Concello posúe recursos humanos suficientes como para poder concorrer aos diferentes programas formativos que se oferten, mas non ten a competencia directa para poder ofertalos. Polo tanto, todas as formacións que a Xunta de Galicia publique serán valoradas polos técnicos deste Concello e se concorrerá a elas, pero debe ser sempre a Consellería que adopte, reformule, promova, publique os diferentes programas formativos. Nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Los cursos que nosotros traemos en esta moción son los más básicos. Todos los que estamos aquí creo que sabemos cuáles son. No voy a nombrar más que fontanero, carpintero, electricista, albañil o ayudante para que aprendan hostelería. Bueno, yo no sueño con aviones a la luna ni nada de eso, ¿eh? No sueño. Pero sí quiero lo mejor para todos los betanceiros que están sin empleo y que, por desgracia, hay muchas familias que no le pueden pagar una carrera. Nada más. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Como xa dixen na miña primeira intervención, imos apoiar a moción. E gustaríanos que se fixese realidade a oferta de obradoiros de formación na nosa escola obradoiro adaptados ás necesidades das empresas da nosa contorna. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, voceira popular. Voceiro socialista. Nada, reiterar o noso compromiso coa formación e emprego dos nosos veciños a través dos programas que sexan e poñer en valor pois todo o camiño andado por este equipo de goberno. Nada máis. Ben, pois debatido o tema, entendo o apoio unánime de todos os grupos á moción. Por tanto, señor secretario, esta moción apróbase por unanimidade de todos os grupos. Punto seguinte. Rogos e preguntas. Ben, pois imos a dar lectura ás respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceira do equipo de goberno ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Contestación ás preguntas realizadas no pleno de marzo de 2026. Respostas ás preguntas do grupo non adscrito. Respecto a inmobles e parcelas abandonadas en Saavedra Meneses. En relación coa situación dos solares e inmobles na zona de Saavedra Meneses, copre indicar que este Concello ven actuando de maneira continuada nesta materia, tanto mediante labores de limpeza como a través de actuacións subsidiarias cando é necesario. Compre lembrar que existe unha responsabilidade directa das persoas propietarias no mantemento das súas parcelas, sendo estas as obrigadas a conservalas en condicións axeitadas de salubridade e seguridade. Cando isto non se cumpre, o Concello intervén e, no seu caso, repercute os custos correspondentes. Así mesmo, existen plans de control e desratización que se levan executando dende hai anos en espazos públicos, que é onde a Administración pode actuar directamente. No ámbito privado, procédese ao requerimento dos propietarios para que adopten as medidas necesarias. Por tanto, trátase dunha liña de traballo consolidada, polo que convén non presentar como novidade actuacións que se veñen desenvolvendo de maneira habitual, nin intentar apropiarse posteriormente delas a través de outros medios. Sobre vivendas no Paseo de Antolín Faraldo.
O Concello abriu varios expedientes e continúa a aplicar a ordenanza de conservación, exixíndolle ás persoas propietarias que cumpran coa legislación vixente e, de ser o caso, aplicando as medidas coercitivas incluídas na dita ordenanza municipal de conservación e rehabilitación. Respecto ao debate sobre o estado do municipio, en relación con esta cuestión, compre sinalar que este asunto xa foi tratado e debatido na orde do día do presente pleno. Sobre unha beirarrúa na Rúa da Cruz Verde. En relación coa situación da beirarrúa na Cruz Verde, compre indicar que gustaríanos coñecer con maior precisión o punto concreto ao que se fai referencia, xa que esta rúa foi obxecto dunha renovación integral recente. Nesta actuación incluíse a mellora completa dos servizos, tanto de saneamento como de pluviais, así como a renovación das beirarrúas en granito e da calzada, o que supuxo unha transformación significativa da zona. Ademais, na actualidade, estánse a desenvolver obras de renovación integral na contorna da Praza de Dona Águeda, o que reforza o compromiso deste equipo de goberno coa mellora continua dos barrios da cidade, un traballo que se ven demostrando de maneira sostida ao longo dos últimos anos. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego sobre a colocación de pictogramas en edificios municipais. A día de hoxe, este compromiso non se levou a cabo e a previsión é de que en próximas datas se empecen a colocar de forma paulatina en instalacións municipais. Respecto ao decreto de abastecemento de auga non apta para consumo humano por contaminación. O decreto en cuestión resolve sustituir por motivos laborais ao letrado designado no seu momento para actuar en nome do Concello de Betanzos no proceso penal que se derive da denuncia presentada por mor dos vertidos no río Mendo, que causaron a crise do norovirus e que deron lugar ás dilixencias previas número 338/2023 do Xulgado de Instrución número 1 de Betanzos. Sobre o cobro aos vendedores e vendedoras do mercado semanal. No Concello de Betanzos temos unha ordenanza reguladora de venda ambulante aplicable dende o 22 de febreiro de 2018, que sinala as condicións de cada modalidade de venda ambulante, a feira e o mercado. Esta ordenanza recolle como un dos requisitos para exercer a venda satisfacer as taxas e os tributos fixados na ordenanza fiscal. A ordenanza que corresponde é a número 15, reguladora da taxa por ocupación de terreos públicos. A mesma establece no artigo 4.2 que a taxa fixa por ocupación anual é de 32,61 euros. Ademais, corresponde a cada posto adicado á venda unha taxa de 0,54 euros metro cuadrado ao día. O que estaba ocurrindo nas nosas feiras e mercados é que se estaba a producir unha situación inxusta e arbitraria. Uns pagaban e outros non. Dos 19 vendedores autorizados para este tipo de artigos na feira, 12 acoden tamén ao mercado semanal e 7 só as feiras do 1 e do 16. A día de hoxe, e en base á normativa, non é posible que calquera cidadán que planta na súa horta e ten excedentes venda no mercado. Según o decreto 125/2014 do 14 de setembro que regula a venda directa dos produtos primarios dende as explotacións á persoa consumidora, os vendedores han de estar inscritos no REAGA e ser empresas ou autónomos. Co único motivo de regular esta situación inxusta, tanto para os vendedores ambulantes como para os vendedores do tecido comercial de betanceiro que ofrecen iguais ou similares produtos e han de pagar relixiosamente alquileres, hipotecas, impostos, etc., consideramos que esta situación non podía continuar. Son varias as queixas recibidas pola Concellería correspondente de negocios betanceiros que ofrecen produtos similares denunciando esta situación. A taxa a pagar que recibiron correspondente a 2024, porque lamentablemente as feiras e mercados levaban tempo abandonados pola Concellería responsable. Estánse a pasar ao cobro anualidades atrasadas e co fin de non afogar a economía dos vendedores, en lugar de pasar os atrasos xuntos, vámolo facendo pouco a pouco. A previsión é poñerse ao día en 2027. En canto ao montante recibido, corresponde a 32,61 taxa fixa pola ocupación anual máis a porcentaxe correspondente aos metros cadrados ocupados os días de feira, é dicir, 0,54 por metros e por 24 feiras. Compre sinalar que aqueles vendedores que solicitaron información sobre o importe foron informados de como se calculou o importe, aínda que está publicado, e comprendéronno perfectamente. En canto aos que acuden ademais ao mercado, non están a pagar nada por asistir martes, xoves e sábados
da parte variable, só os 32,61 de ocupación anual. Por aclarar os números, con un exemplo práctico, os vendedores de queixos pagan en total por feiras e mercados 117,78 euros ao ano. Si fan a conta, sae sobre 1 euro día de venda. Os que máis pagan por tamaño, 275,46 euros ao ano, correspóndelles este importe por acudir ás 24 feiras, máis todos os martes, xoves e sábados do ano. Respecto á Praza do Emigrante. En relación coa situación da Praza do Emigrante, compre indicar que se trata dunha obra que se atopa en período de garantía, polo que xa se lle trasladaron á empresa adxudicataria as deficiencias detectadas, que tamén foron comprobadas polos servizos municipais. Compre lembrar que esta foi unha actuación importante que permitiu dar solución a problemas previos de filtracións en garaxes e mellorar de maneira significativa este espazo. Ademais, esta intervención contribuíu á humanización da praza, coa creación dunha zona de uso público que inclúe un parque infantil e que está a ser utilizado de maneira habitual polos veciños e veciñas de Betanzos. Sobre o firme da Rúa dos Caneiros e do camiño de Xanrozo a Rombo. En relación co estado da Rúa Caneiros, compre indicar que o Concello é plenamente consciente da situación e está a traballar para dar unha solución nos vindeiros meses. Trátase dun vial moi utilizado a diario, tanto por turismos como por vehículos pesados, o que explica en boa medida o seu deterioro e a necesidade de actuación. Do mesmo xeito, as vías do rural ás que fan referencia, así como outras do municipio, forman parte da listaxe de prioridades deste equipo de goberno, dentro dunha liña de traballo continuada na mellora das infraestructuras viarias. Respecto á zona de maleza na zona do rural. En relación coa limpeza dos camiños do rural, compre indicar que se realiza de maneira recorrente todos os anos, aínda que cada vez presenta unha maior dificultade debido ás condicións meteorolóxicas, especialmente pola chegada anticipada do calor, que acelera o crecemento da vexetación. Por este motivo, nos últimos anos, reforzouse este servizo, chegando a realizarse ata 4 intervencións anuais en determinadas zonas, o que supón un importante esforzo organizativo e de medios por parte do Concello. Sobre os desfibriladores instalados na vía pública. En relación coa instalación de desfibriladores, compre indicar que xa se levou a cabo unha primeira instalación hai 3 anos, aínda que o aparello foi sustraído poucos días despois. Actualmente estáse a traballar na definición dun sistema de instalación máis seguro, que permita garantir a súa disponibilidade en caso de emerxencia, ben mediante sistemas de peche ou outras solucións que eviten este tipo de incidencias. En todo caso, compre lembrar que a Policía Local e Protección Civil dispoñen destes dispositivos, o que garante a súa utilización en situacións de emerxencia. Así mesmo, o Concello desenvolveu nos últimos anos unha campaña de dotación de desfibriladores en entidades deportivas e a centros públicos de ensinanza, contribuindo a que Betanzos sexa hoxe unha cidade máis preparada e cardiosaudable. Respecto á situación do edificio Mandeo 50. Recentemente produciuse un cambio significativo na situación do expediente. A edificación foi adquirida a Sareb por un empresario que comunicou formalmente a súa intención de repoñer a legalidade da construcción. Neste momento, a nova propiedade mantén un contacto fluido constante cos servizos técnicos e xurídicos municipais. O obxectivo desta interlocución é analizar as vías técnicas que permitan axustar a estrutura á legalidade vixente e definir os pasos necesarios para a súa finalización ou adecuación. Aínda que existe esta iniciativa privada, este goberno non é alleo á necesidade de vivendas no noso Concello. Por iso, mantemos vixiantes no cumprimento dos prazos e normativas para que esta estrutura deixe de ser un problema urbanístico. Seguimos a traballar activamente en actuacións que permitan incrementar a oferta de solo público e vivenda protexida en Betanzos. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto á colocación de volardos na Rúa dos Caneiros. En relación coa actuación a que se fai referencia, compre indicar que se trata dunha obra realizada pola propiedade do supermercado Freud, tras a adquisición da nave contigua, na que se habilitou unha zona de estacionamento para clientes. Dentro desta actuación, presentouse unha proposta de mellora da accesibilidade da zona, tanto para peóns como para vehículos, nun ámbito especialmente estreito, incorporando pasos de peóns accesibles que non existían ata ese momento. Inicialmente non estaba previsto a instalación de volardos, pero dende o equipo de goberno solicitouse a súa colocación co fin de reforzar a seguridade, algo que non sería necesario se existise unha maior conciencia cidadá no respecto ás normas de estacionamento.
Tras analizar a situación coa Policía Local e comprobar que se producían infraccións reiteradas, decidiuse proceder á súa instalación, que se levará a cabo nos vindeiros días en canto se dispoña do material solicitado. Sobre a limpeza de malezas na zona de Pelamios. En relación coa limpeza na zona de Pelamios, compre indicar que se realiza de maneira continua e recorrente do mesmo xeito que noutras zonas do municipio. De feito, mesmo durante os meses de inverno, leváronse a cabo actuacións específicas, como limpezas a presión, así como melloras na iluminación da zona e un reforzo do servizo de barrido, co obxectivo de manter o entorno en condicións axeitadas. Compre tamén lembrar que existe unha responsabilidade directa das propiedades privadas no mantemento e limpeza dos seus espazos, polo que non toda a situación pode ser atribuída ao ámbito público. En todo caso, o entorno non só non presenta unha situación de abandono, senón que está mellor cuidado que nunca, algo que tamén é recoñecido pola propia veciñanza de maneira habitual. Respecto ao cableado en fachadas do casco histórico. Dende o Concello non se autoriza o despregue de cableado nas fachadas do casco de acordo coa legislación de aplicación. Sobre a varanda en Rúa Castelao. En relación coa varanda situada na Rúa Castelao, compre indicar que o seu estado actual deriva dun accidente de tráfico producido na zona. Neste momento, a súa reparación está pendente de tramitación correspondente coa compañía aseguradora, polo que se actuará unha vez se resolva este procedemento. En todo caso, compre aclarar que non supón ningún risco ni problema para a seguridade, ni para as persoas peóns ni para os vehículos, xa que se trata ademais dunha zona de tránsito único para vehículos. Respecto ás escaleiras da Fonte de Unta. En relación coa situación das escaleiras da Fonte, compre indicar que este Concello é coñecedor da problemática existente. A mesma ten a súa orixe na instalación dun andamio por parte da propiedade, o que xerou alteración na zona. En todo caso, está previsto que esta situación quede resolta nas próximas datas. Sobre conductas incívicas ao depositar residuos de obras en colectores inadecuados. En relación coa presenza de entuxos e residuos, compre lembrar que existe unha responsabilidade directa da cidadanía no correcto depósito destes materiais. Dende o Consorcio veñen desenvolvéndose campañas informativas continuas para explicar o procedemento adecuado de xestión destes residuos. Así mesmo, existe unha vixilancia activa por parte da Policía Local que require aos propietarios a retirada dos enseres cando se detentan incumprimentos, co fin de evitar que estas situacións se repitan. Neste sentido, tamén compre sinalar que se están repoñendo e aplicando medidas sancionadoras nos casos nos que se producen infraccións co obxectivo de corrixir estas conductas e garantir o cumprimento das normas. Sobre a devolución da subvención de Turcamiño. Tal e como explicou a alcaldesa na sesión anterior, esta devolución foi motivada pola decisión do Concello de Ferrol. Respecto á barredora. En relación coa máquina barredora, compre indicar que leva variada dende hai aproximadamente 8 anos. Dende entón, o custo da súa reparación é prácticamente equivalente á adquisición dunha nova, polo que non resultou viable a súa posta en funcionamento. En todo caso, compre sinalar que o Concello foi adaptando os seus servizos de limpeza, incorporando outros sistemas e métodos que na práctica teñen mellorado os resultados que anteriormente ofrecía esta máquina, polo que o servizo segue prestándose con normalidade e eficacia. Respecto ao estado dos camiños municipais na zona de Requián. En relación coa problemática trasladada polos veciños, compre indicar que se trata dunha situación recorrente, na que se detecta o paso da maquinaria pesada en determinadas zonas sen a correspondente autorización. Nestes casos, a Policía Local actúa de maneira habitual, identificando e requerindo aos responsables para que presenten a documentación e o aval correspondente con fin de garantir o correcto uso das vías e evitar danos. Así mesmo, compre lembrar que as parroquias contan cun servizo de limpeza regular que se desenvolve de maneira planificada, incluindo actuacións de cepillado e mantemento das vías, tal e como xa foi explicado en anteriores ocasións neste pleno. Nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Señora alcaldesa, ben, primeiro, veciños das Cascas trasladan as súas queixas polo recente repintado da AC 840 á altura da ponte que enlaza coa Rúa do Rollo, onde a modificación da sinalización horizontal pasando de línea discontinua a continua impide realizar o xiro en dirección Roibeira, obrigando aos vehículos a desplazarse ata a rotonda máis próxima. Esta situación está a provocar problemas de circulación, especialmente en horas puntas e en días de maior afluencia como as feiras, xerando retencións que antes non se producían nese lugar. Ten o Goberno local coñecemento desta situación? Vaise trasladar esta problemática á Administración titular da vía para valorar posibles solucións? Considera o Goberno local necesario revisar esta sinalización para mellorar a fluidez do tráfico nesta zona? Segundo,
Veciños e veciñas veñen trasladando nas últimas semanas queixas pola situación que se produce os domingos e festivos na Praza García Imáns, onde se acota unha zona para a concentración de motos, pero que en moitos casos acaba estendéndose máis alá do espazo previsto, ocupando unha parte importante da praza. Esta situación está a xerar molestias para as persoas que pasean por este espazo, así como momentos puntuais de risco pola convivencia entre vehículos e peóns. Entendendo e compartindo que Betanzos sexa un lugar de encontro e visita para os motoristas, consideramos necesario garantir que esta actividade se desenvolva de maneira ordenada e compatible co uso normal da praza. Ten o Goberno local coñecemento destas queixas, está previsto revisar a organización deste espazo para garantir unha mellor delimitación e control da zona destinada ás motos, contemplase a posibilidade de adoptar medidas que melloren a seguridade e a convivencia neste punto os domingos e festivos. Terceiro, veciños do lugar de Xemilín trasladan a súa preocupación polo estado do camiño descendente que é unha estrada do Mandeo co camiño da Veiga, debido á falta de limpeza e mantemento. A vexetación, tanto das cunetas como de algunhas propiedades privadas, invade a vía, que xa de por sí é estreita, dificultando o paso simultáneo de vehículos e o tránsito de peóns, xerando situacións de incomodidade e posible risco. Ten o Goberno local coñecemento desta situación, está previsto realizar actuacións de limpeza e desbroce nesta zona, vaise requirir ás persoas propietarias das fincas lindeiras o mantemento adecuado para evitar a invasión da vía pública. Cuarto, volvemos a recibir queixas de familiares do alumnado do Colexio de Atocha pola elevada velocidade a que circulan os vehículos pola Nacional Sexta nas horas de entrada e saída do centro. Unha situación que xera unha gran preocupación pola seguridade. Aínda que non se trata dunha vía de titularidade municipal, consideramos necesario trasladar esta problemática ás administracións competentes para que valoren a adopción de medidas que contribúan a reducir a velocidade nestes momentos de maior presencia de alumnado. Así mesmo, continúa sendo unha demanda recorrente a presenza da Policía Local ou de persoal municipal que axude a regular o acceso e a saída do alumnado, tal e como ocorre noutros centros educativos de Betanzos. Ten o Goberno local coñecemento destas queixas, vaise trasladar esta situación á administración titular da vía para estudar posibles medidas que eviten altas velocidades nas horas de entrada e saída. Está previsto reforzar a presenza da Policía Local ou persoal municipal nestes momentos de máis tránsito de alumnado para mellorar a seguridade. Quinto, o estado de conservación dos escudos das antigas capitais do Reino de Galicia na Praza de Alfonso IX é claramente mellorable. Calquera persoa que visite este espazo pode comprobar que desde o último pintado non se teñen realizado tarefas de mantemento nestes emblemas, o que provoca un deterioro progresivo da súa imaxe nun lugar de gran valor simbólico para Betanzos. Ten o Goberno local previsto levar a cabo actuacións para a restauración destes escudos? Contémplase a aplicación de tratamentos ou produtos específicos que favorezan a súa conservación a medio e longo plazo? Nada máis nesta intervención, boas noites. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Nos pasados días coñecíamos a través da prensa que a Garda Civil estaba a investigar a orixe dunha vertedura na zona de Casas Novas en Infesta. O 112 recibiu un aviso dunha vertedura na contorna dunha ponte, polo que mobilizou a Garda Civil e a Policía Autonómica. Segundo a noticia, a orixe podería estar na canalización municipal veciñal ou nalgunha industria da contorna e podería afectarlle ao río e mesmo á ría de Betanzos. Pode o Goberno local transmitirlle á veciñanza a información que coñeza ao respecto desta vertedura? 2. Persoas relacionadas co cuidado dos nosos ríos e do medio ambiente alertannos das segas agresivas que se están a producir na ribeira do río Mendo, á altura da barrio das Cascas. Segundo os datos que nos indican, estas segas fora da época propicia contraveñen varias normativas. Así, segar na época de cría das aves protegidas como a Ceticia ceti, picaxuncos ou a lavandeira real significa a destrucción dos niños, o que contravén os obxectivos da Lei 42/2007 do Real Decreto 139/2011. Asemade, destrúense poboacións de insectos importantes no equilibrio ecolóxico desta zona. Pedimoslle ao Goberno local que realice as podas e as segas e a limpeza das ribeiras dos ríos pertinentes e necesarias, máis que o faga asesorándose con expertos na materia para evitar danos maiores no ecosistema. Pode o Goberno local comprometerse a actuar conforme á legalidade ambiental nas podas, cortas e segas futuras? 3. Os peóns e conductoras advírtennos da perigosidade de varios tramos na rede viaria municipal.
Así, chámanos a atención sobre o paso de peóns situado a escasos metros da rotonda da Madalena en dirección ao Carregal. A proximidade ao cruce fai que os vehículos case non teñan tempo de parar nunha zona de moi alta densidade de peóns. Por outro lado, as viandantes que circulan pola estrada AC 840 á altura da saída da estrada do núcleo de Roibeira pídennos un paso de peóns para poder cruzar a única beirarrúa que hai e que está na outra man. Somos conscientes de que a titularidade da estrada non é municipal, mas o goberno local podería realizar as xestións. Pode o goberno local mellorar os problemas varios nestas zonas? 4. As veciñas do rural amosáronnos o seu malestar pola presenza de cableado en desuso tirado pola vía. Logo de ser sustituído o antigo cableado de cobre polo de fibra, o primeiro non foi retirado e quedou colgado sen tensar nos postes. Con frecuencia enganchan camións que o deixan tirado e o que fan as veciñas e veciñas é recollelo para evitar males maiores. Pode o goberno local contactar coas empresas do sector para resolver esas deficiencias? 5. Nas semanas pasadas, operarios vinculados co Camiño de Santiago estiveron a colocar novos postes de sinalización na zona do rural. Os novos postes, ademais de resultar innecesarios, xa que xa hai sinais previos, foron mal colocados e dirixen as peregrinas por lugares enganosos. Nalgún caso, derívanos polas agras e noutros en dirección contraria a Compostela. Pode o goberno local contactar cos responsables do Camiño de Santiago para resolver esta incidencia e para que eviten as duplicidades e os erros na cartelería do Camiño? 6. A veciñanza das rúas Imprenta Villuenda e Concepción a Arenal amosáronnos o seu enfado pola presenza durante as últimas semanas dun burato na zona das súas vivendas. A presenza desta zanxa coincide coa aparición de filtracións nos garaxes dos edificios desta zona. Pode o goberno local informarnos do motivo da realización deste burato e das medidas que se tomarán para evitar as filtracións ás propiedades privadas da área? 7. As persoas que camiñan ou fan deporte na zona do Campo dos Caneiros advertíronnos do mal estado do campo na súa entrada. Logo dun inverno de grandes choivas, o firme está en moi mal estado e precisa dunha capa de terra e a reparación dos fochancos. Pode o goberno local reparar as zonas danadas do Campo dos Caneiros? 8. Nos últimos días, as veciñas e veciños de Betanzos fixéronnos chegar a súa preocupación pola instalación de novas terrazas que ocupan o espazo público, algunhas en lugares moi céntricos e de uso habitual polas familias de Betanzos. Pode o goberno local darlle conta ao pleno das licenzas das terrazas que se están a conceder e da súa adecuación á ordenanza correspondente? Nada máis. Gracias e boa noite a todos. Moitas grazas, vocera popular. De botellón multitudinarias que se veñen facendo hai anos en Betanzos, en días sinalados, observamos con preocupación que xa non se concentran en zonas concretas como a Tolerancia ou Rosalía de Castro, senón que van máis alá, véndose a Praza do Campo chea de pandillas de adolescentes bebendo nese espacio público de tránsito para veciños e achegados. A imaxe pareceunos lamentable, polo que rogamos ao grupo de goberno que se tomen medidas para que isto non se repita e non vai a máis. Segundo, nos primeiros sábados e domingos que desfrutamos de bo tempo recibimos queixas de veciños pola falta de respeto dos usuarios e usuarias de motocicletas por non respetar a zona acotada para elas e entorpecer o tránsito de persoas polo resto da praza. Concretamente, o domingo de Ramos pola tarde só quedaba un paso xusto na franxa paralela aos xulgados. Queremos motos, pero con control. Poderían informarnos se van a adoitar medidas para que esta situación non se repita? Terceiro, rogamos que procedan o antes posible a tapar os baches ou fochancos que se formaron na esplanada de terra que se utiliza como aparcadoiro público na zona do Carregal. Todos sabemos que en verán é unha zona moi necesaria, ademais dos habituais días de feira. Cuarto, unha vez máis, os tornillos que saen dos remates da Ponte Nova voltaron a causar danos persoais. Descoñecemos se hai algunha razón pola que non se poden acurtar, pero de ser así habería que valorar poñer algún tipo de funda nesas bases para evitar máis golpes.
Quinto, na Rúa dos Caneiros, tras a obra que se fixo de levar o paso de peóns e deixar a beira rúa a ras da estrada, producíronse asolagamentos de auga nos días de choiva. Poderían buscar unha solución a ese problema e executala canto antes. Sexto, subindo os Saavedra Meneses pola beirarrúa da dereita hai unha ruína que xa leva anos con espuma para previr o derrumbe total e recentemente empezaron a caer pedazos de parede á zona transitada polos peóns. Poderían frear esta situación ou instar a quen teña que facelo antes de que pase unha desgracia. Sétimo, neste rogo queremos preguntar por varias dúbidas que temos con respecto á relación de decretos da alcaldía. A primeira fala da resolución de primeiras alegacións en especificar a que se refire, a segunda é a referente á homologación de niveles do catálogo PEPOCH, a terceira refírese ao ofrecemento de solos de Sareb a administracións públicas para uso público e social, e a última fala dun abono de costas con expediente 2025/P002/0003 do Xulgado Contencioso Administrativo número 2 da Coruña. Poderían detallarnos algunha información ao respecto? Nada máis e boas noites. Por suposto. Pois, sin máis temas que tratar, moi boa noite a todos e a todas. Levantamos a sesión.